non? E almeno non apparire con questo testo che viene dalla ragazza. Lo quitaría esto, perché poi la terra anclada. Esta terra che desanclara. Ahora non si può fare. Pero esta terra anclada, è cancellando qui. Sì, no, volví donde queiras. Sí, aquí supoño que irá, sí, pero non. Bueno, pois comezamos de novo para que quede constancia na videoacta. Vale. Entón non había retransmisión. Vale. Pois pasamos ao punto número 2, co expediente 157/2025, recoñecemento da compatibilidade de Carmen Sofía Pérez Ulfe. Bueno, pois, como ben saben, é unha traballadora nova no Concello, na que solicita a compatibilidade. Entón, visto todos os informes que se xeneraron en torno a esta situación, a esta petición, pois é semellante a outros casos, e, bueno, os informes correspondentes acordan concederlle esa compatibilidade. Don Ramón, don Daniel, vocera do Bloque Nacionalista, vocera do PP. Si, nada, boa tarde a todas e a todos. Concordamos ca proposta que hoxe trae o Grupo de Goberno. Temos todos os informes favorables, co cual congratulámonos que este tipo de situacións se produzan, é dicir, que aqueles traballadores busquen unha mellora laboral, compatibilizando os seus postos de traballo. Nada, totalmente de acordo coa proposta, nada máis. Grazas. Ben, moitas grazas. Por lo tanto, sometemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto número 3, que é o expediente 10.000. Isto debe estar mal, debe sobrar aquí algunha cifra. 10.333, será seguramente 1.033. Modificación da ordenanza de subvencións. Entón, dúas cuestións, bueno, algo máis extensa. Pois ben, a modificación da ordenanza é unha modificación puramente técnica, meramente técnica, que responde a varios motivos, xa que no sustancial non cambia. Primeiro, é un lavado de cara, por chamarle de algún xeito, entrecomillado, para adaptar a terminoloxía e o contido ás moitas modificacións legislativas que houve na Lei Xeral de Subvencións e noutras normas, como as que contempla o BOE desde o ano 2017. Pois, por exemplo, modifícase con efectos do 22 de agosto de 2024 o artigo 2.4i por Lei Orgánica 2/2024 de 1 de agosto, referencia ao Boletín Oficial do Estado A 2024 15.936. Na forma indicada no artigo 13.3 bis por Real Decreto Lei 5/2023 do 28 de xuño. Entón, neste caso, será a referencia do BOE, BOE-A-2023 15.135. E díctase de conformidade co artigo 13.3 bis se establece criterios de verificación por Real Decreto 206/2023 do 28 de marzo, se queren tamén lles dou a referencia do BOE, e o BOE A 2023 7.940. Modifícase a disposición adicional da 18.2 por Lei 1/2023 do 20 de febreiro do ano 2023. Os artigos 8.1, 20.5 e 8 da disposición adicional da 16.1 por Lei 31/2022 do 23 de decembro. Neste caso é o BOE 22.128 ou a páxina 22.128 do BOE do ano 22, o artigo 45 a disposición adicional 2 por Lei 30/2022 de 23 de decembro. Se queren, eu despois doulles unha copia do que se modifica ou das leis que atinxen a todo isto. Con efectos desde 7 de outubro de 2022 o artigo 2.4 da Lei Orgánica de 10/2022 do 6 de setembro, os artigos 49.7 e 51.1 por Lei 22/2021 do 28 de decembro. Corríxense erros na Lei 11/2020 do 30 de decembro nun BOE, díctase de conformidade coa disposición adicional 27, establecen os requisitos necesarios para a súa aplicación, unha orde do 31.0 do 2021 do 30 de marzo,
E modifícanse os artigos 10.2, 51.2 e engádese a disposición adicional 27 a transitora 4 por lei 11/2020 de 30 de decembro. Engádese tamén a disposición adicional 26 por lei 6 do 2018 3 de xullo. Outro aspecto polo que se modifica é para adaptala e cohesionala ao marco do Plan Estratégico do Concello. Outro aspecto é regulamentar e aclarar o funcionamento dos órganos xestores e comisións de valoración que na redacción anterior presentaba algúns problemas de índole práctico a hora de artellar o procedemento. E o cuarto, regulamentar a obriga por medios electrónicos, garantindo a fenda digital e no novo marco do Real Decreto 203/2021. A cuestión importante que non afecta en absoluto, isto é esencial aclaralo xa, non afecta en absoluto ao marco de subvencións do Concello, que se deciden no anexo de subvencións do orzamento, no seu caso no plan estratégico, é unha cuestión puramente de tramitación. Entón, don Ramón non quere indicar nada. Don Daniel, o Bloque Nacionalista, son 3 minutos, se non lembro mal. Sí, seguramente non investa os 3 minutos. Bueno, simplemente, en primeiro lugar, decir que eu creo que non se votou a acto final. Non votouse, sí que se votou, non se votou, levanta... Sí ou non? Non. Deu a salvedazo Benegal respecto a ese tema, por non houve votación. Votámola agora. Tampouco isto. En relación xa co punto que nos ocupa da Ordenanza Xeral de Subvencións, bueno, decir que concordamos que hai cuestións de matiz entre as dúas comparando a ordenanza anterior a que se modifica e a que se pretende aprobar hoxe aquí, bueno, onde pois o título primeiro da anterior ordenanza comezaba no artigo 10 en adiante e na nova ordenanza comeza do 1 ao 9, comezando o título 2 do 10 para adiante. Bueno, simplemente é unha cuestión aí ao respecto dos títulos, pero que tampouco a modificación que ten no articulado é prácticamente menor, vale? Non tampouco ten moita incidencia, esta é unha cuestión, digamos, menor. Despois, ao respecto ao artigo 6, que tamén o nomea o señor alcalde, da nova ordenanza, onde se crean dous apartados novos, o apartado 2 e o apartado 3, con respecto pois á ordenanza anterior, e onde, bueno, se fala da obriga que ten as entidades para, digamos, personarse nos procesos e relacionarse co Concello mediante medios electrónicos, que entendemos que efectivamente a lei así o dispón e non cuestionamos, pero sí que efectivamente se di que exceptúase a obriga daquelas persoas físicas que en situación de fenda digital. Bueno, aí temos que un pouco ter en conta tamén que moitas veces pois posiblemente non todo o noso tecido asociativo vai estar o día en moitas cuestións de tipo telemático, de tipo, e que tamén teñamos a precaución precisa para que ninguén quede fora de xogo e que o tema da fenda digital non sexa unha excepción e que, bueno, que efectivamente teñamos un pouco en mente ese tipo de cuestión, porque non todo o mundo se manexa nas redes, non todo o mundo se manexa en moitas cuestións e que o tema da fenda digital non sexa algo que imposibilite que o tecido asociativo poda participar ou comunicarse ca administración. Bueno, desaparece tamén o apartado 3 no artigo o apartado 3 do artigo 18, e aí vincula pois, a publicidade ao respecto deste procedimento. Antes levaba a publicidade vertía no artigo 7, agora pasa ao artigo 8, pero bueno, realmente é moi similar, algunha cuestión de matiz, bueno, vinculada tamén aos cambios legais que acaba de referirse o señor alcalde. E si xa finalmente a disposición derogatoria final, non? A disposición final que é a que fala da bueno, digamos que derroga as ordenanzas que fosen aprobadas con anterioridade. A presente ordenanza derroga todas as ordenanzas anteriores en materia de subvencións. Bueno, entón, que tamén vai no propio documento que se pretende aprobar no artigo 2. Remato. Sí. Vai medio minuto máis. Venga, remato. Si remata agora... Non, remato, non teño nada máis que decir ao respecto desta cuestión, é que, bueno, que o tema da concurrencia competitiva continúe a ser pois a cuestión prioritada ao respecto do proceso de subvencións, e máis nada. Vale, grazas. Moitas grazas. O voceira do Partido Popular.
Buenas tardes a todos. Bueno, pues nosotros, el Partido Popular, lo que ve que va en marco a la legislación más bien estatal que autonómica, en la ley del 38/2003 del 17 de noviembre. Nosotros sí que le hemos dado una vuelta y realmente pues en el artículo 2, el concepto de las subvenciones, sí que vemos la falta de que las bases reguladoras de cada tipo de subvención se publicaran en el diario oficial correspondiente. No lo pone. Eso pode seguir. Prosiga, Sí, perdona, que a non ver, me por eso, interrumpir. Prosiga. no, señor alcalde, o sea, yo le digo lo que veo, lo que ve el Partido Popular que faltaría y que bueno, que realmente lo vemos un poco casi obligatorio, porque leyéndonos pues la ley, que me la tuve que leer entera, pues realmente falta en ese punto, ¿no? Y que las bases reguladoras de cada tipo de subvención se publicaran en el diario oficial correspondiente. Eso iría en el artículo 2, en el concepto de la subvención. Después, en el artículo en personas, artículo 5, personas beneficiarias, vamos a ver, ahí faltaría un punto también cuando se prevé expresamente en las bases reguladoras. En ningún momento lo pone cuando realmente el artículo 11 de la ley sí lo pone. Vale. Después, importante también, en el artículo 5, sigo leyendo el artículo 5, faltaría que no podrán disolverse la agrupación hasta que haya transcurrido el plazo previsto en el artículo 39 y 65 de esa ley. Que también es un tema importante, no figura, figura en lo que es la ley estatal y en la que es la nueva ordenanza no figura. Y entendemos que pues esas personas físicas o jurídicas que traten de pedir una subvención, pues que no podrán disolverse hasta que se haya transcurrido ese plazo previsto en la ley. Si quiere puede ir corrigiéndome. O sea, yo Non vou tengo... corrixir, eu voulle dicir algo ao final, nada máis. Vale. Creo que fago un resumen de todas elas e respondo para non interrumpir. Después, en el artículo 6, en las obligaciones de las personas beneficiarias, que correspondería al artículo 14 de la ley, sí que es nuevo que de conformidad al establecido en el artículo 14 tal de octubre, procedimiento administrativo común de las administraciones públicas, las personas físicas, jurídicas o entidades son personalidad jurídica sean beneficiarias de subvención reguladas en esta ordenanza estarán obligadas a relacionarse co Concello de Barbadas por medios electrónicos, lo mismo que dijo el compañero del BNG, que entendemos que por ahí tiene que ser para que todo el mundo lo meta por registro y los que, bueno, realmente en riesgo de por facenda digital, que pueda haber bueno, que se pueda exceptuar. En el artículo de publicidad, en el artículo 18, ahí vemos que falta un punto también, los beneficiarios deberán dar la ordenanza, perdón, la adecuada publicidad de carácter público de financiación, actividades e inversiones en los términos establecidos, que no figura, y sí lo pone el artículo 18 en la ley estatal. En cuanto, vamos a ver, al plan estratégico de subvenciones, todo de la evaluación, lo vemos todo correcto. Después, en el artículo 9, vemos que va figurando en el artículo 19 de la ley, ahí pone también, faltaría un punto, que la normativa reguladora de la subvención podrá exigir un importe de financiación propia para cubrir la actividad subvencionada. Eso también es un punto importante que no figura y sí figura en la ley estatal. En el artículo 22, perdón, el artículo 11 nuestro de la nueva ordenanza, excepcionalmente siempre que así se prevé en las bases reguladoras, el órgano competente procederá al prorrateo, es decir, esto quiere Ten que decir... rematar, que leva un rato largo demais. Claro, es que si no puedo corregir... Pero na segunda intervención ten outra intervención despois. Pero si me deja luego que me Bueno, corrija. a mí dame igual, se os demais compañeros e compañeiras están de acordo, non teño inconveniente, pero se suscita debate, o tempo está consumido. No, debate no, yo es lo que veo que falta. Pois prosiga. Nada más, o sea, yo no voy a debatir. Lo único que veo son Eu o que lle puntos... vou a decir é os que lle vou a decir é que o poñan por escrito, que o poñan como alegacións. Este goberno que quere chegar a unha ordenanza consensuada, e podemos contemplar. O único que iba a decir en todo caso era que o da Facenda Digital. O da Facenda Digital Está bien. está ben,
Pero aquí sempre que se precisou da axuda do funcionariado para facelo, contarían con esa axuda. Eu creo que é importante que todos os colectivos que sexan susceptibles de recibir unha subvención, unha achega que teñan a documentación ou a acreditación axeitada para utilizar eses medios digitais. Se despois hai dúbidas, evidentemente, na área correspondente a esa achega van a ter colaboración. Creo que nunca ninguén quedou aquí sin que pudera solicitar unha achega por falta de colaboración ou porque houbera esa fenda digital. Pero si Sí. quere, prosiga. No, a ver, nosotros, yo no voy a entrar a debate. El Partido Popular lo que quiere es, vemos de la ley estatal, pues puntos que entendemos que realmente puedan ser consensuados con la nueva ordenanza y que entendemos que son pues para que la ordenanza sea completa, no entrar a debate. Nosotros no hemos visto nada que estuviera fuera de lugar, al contrario, que faltan pues una serie de puntualizaciones. Y continúo en el procedimiento ordinario en concurrencia competitiva. Excepcionalmente, siempre que así se prevea en las bases reguladoras, el órgano competente procederá al prorrateo entre los beneficiarios con importe global máximo destinado a subvenciones. ¿Qué quiere decir eso? Pues que si sobrase, pues que realmente se pudiera prorratear entre las subvenciones, que normalmente no suele pasar, pero bueno, quedaría en cuestión de que se aumentase en su momento pues el importe para la concurrencia competitiva, de que ese sobrante, por así decirlo, se pudiera pues prorratear entre las peticiones. Y creo que todo lo demás lo vimos bien. Bueno, el artículo, la resolución, la ley pone 3 meses, que va a favor de las personas que piden lo que son las ayudas, y que realmente la ley pone 6 meses. O sea que aquí hemos mejorado, y lo digo así de claro, que en vez de ser los 6 meses, pues ponemos 3 meses. Creo que nada más, porque tengo todo subrayado, y nada, solamente serían esas cosas lo que el Partido Popular ha visto. Que hacer alegaciones, me parece que si ahora mismo se pudiera incluir eso, no tendríamos ni que hacer alegaciones. Eu habría que estudiarlo. Eu non son técnico e o señor secretario teria que analizar unha por unha cada unha das matizacións, vamos a chamar matizacións, non sei se son ou non son. Eu non podo afirmar que sexa correcto, non dubido, ni moito Yo menos. lo he sacado de la ley estatal, Eu non o dubido, no me lo he inventado. eu non o dubido, pero evidentemente estamos nun pleno e iso precisa un estudio. Eu suxiro que se fagan alegacións. Se é así, eu considero que non deberíamos ter problema. E digo deberíamos, non debamos, en Ir a matiz alegaciones, lingüístico. señor Ou alcalde, propostas, pero deixámoslo para o próximo pleno, non sei se é posible, se é viable, non o sei. que nos lo diga el señor Claro, por secretario. eso estou dirixindo a él. E para incorporalas, non o sei. Eu personalmente considero que sería o acaído alegacións. Non sei xurídicamente como é. A ver, poden ser alegacións ou pode quedar por próximo pleno tamén. Pero claro, habría que plasmalas por escrito tamén. Claro. E de todas E maneiras, habría que analizalas. de todas maneiras, o que está, é dicir, a ordenanza, lóxicamente, non recolle todos os aspectos da lei. Claro, entón, todo o que non este incluído na ordenanza, que este na lei, é aplicación a lei. Sempre a lei é sempre de aplicación, non se pode aplicar en contra da lei nunca. E todo o que non este incluído na ordenanza, pois remítese á lei de subvencións, a lei galega. Entón, bueno, aí tampouco... Quer decir que o que non este incluído na ordenanza vaise a lei estatal, básicamente. Non sei como... A lei galega e a lei estatal. El Partido Popular lo que no quiere es paralizarlo. O sea, realmente lo único que nosotros hemos visto, puntos estratégicos que realmente están en la ley estatal, que se podrían añadir a lo que es la nueva ordenanza, pero que realmente no es nada... Por eso, pero claro, porque teríamos que analizar se eso se axusta realmente á lei, ao que di a lei. Eu non o sei. El tampouco se vai por a mirarlo agora mesmo. Creo que a aclaración que fixo é bastante contundente no sentido de decir o que non está aquí queda sometido ao ámbito legal superior. Entón, non sei, como vostedes decidan. Eu aquí estou aberto a que isto se aprobe por unanimidade, evidentemente. Opinións de dos outros grupos. De Ramón? Eu creo que se perdeu unha ocasión nas comisións informativas para presentar estas cousas. E hoxe foi Eu sí. incluílas.
aprobado, non sei. Don Daniel. Sí, eu viña a decir o mesmo, que para eso están as comisións informativas, que parece que están baleiras de contido e precisamente son para modificar este tipo de cuestións. Para preparar con antelación o que se leva a pleno. Pero por outra parte, creo que foi bastante elocuente a aclaración do secretario que cualquera norma que traigamos a este pleno está supeditada as normas de ámbito estatal ou autonómico. Así que matizar estas cuestións pois pode ser unha cuestión máis ornamental que xurídica, de aceptación xurídica. Xurídicamente, polo que acaba de decir o señor secretario, non ten relevancia. Pero si eso impide o voto a favor do Partido Popular, estamos dispostos a incluílo. Sempre e cando, evidentemente, acordemos aquí cal é o proceso e o procedimento. Non sei, don Serafín. A ver, nós consideramos que si non se está de acordo co que se presenta hoxe aquí, efectivamente, hai ese trámite da Comisión Informativa que non se trouxo, pois terán que votar como consideren e presentar as alegacións no plazo pertinente. Pois sí. Eu que considero benegar, porque o resto parece un pouco fora de lugar, unha camalachada. Entón, o que nós entendemos que ese é o proceso. Se o Partido Popular entende que hai cuestións que lle imposibilitan votarle a favor, pois que presenta as emendas ás alegacións no plazo pertinente. Eu personalmente tamén considero o mesmo, dado que alguén, se houbera consenso entre os grupos políticos de decir, bueno, pois con eso é suficiente, ben, pero lo que considera eso, creo que é o máis correcto tamén. Yo, señor secretario, en principio tamén suscribe esa opinión. Sí, senón sería tramitalo como unha emenda. Claro. Como Pero emenda claro, de facto. precisaríamos o Exactamente. estudo previo de toda esa legislación e de todos esos aspectos. Vostedes dirán, eu susírolles que presenten emendas. Digo, alegacións. Denos un minuto. Sí, por favor, pero non moito máis. Dígame. Lo que estábamos preguntando es si estaríamos en tiempo de informar para presentar las alegaciones para no parar el... O tempo e forma son que hai 15 días hábiles para presentar as alegacións. 30 para as alegacións. Sí, 30 días, son claro. 30. Depende de cando as presenten vostedes. Si o teñen tan ben perfilado, tan ben preparado e tan ben analizado, pois podían as presentar mañá e podría ir ao próximo pleno ordinario. Claro, hasta dentro un mes, bueno, hasta dentro non sei cando corresponde o próximo pleno ordinario, menos un mes, claro. Pero, unha consulta por secretario. Pero, aínda que se inclúan esas alegacións, porque o que dixo o señor Obispo son cuestións que simplemente fan referencia a cousas que aparecen no articulado da lei, pero que non modifican xurídicamente para nada a ordenanza, entón é que esas emendas ou esas alegacións non teñen percorrido tampouco. O que podemos, acaba de me ocurrir agora, podemos indicar que en todo o que non está contemplado na ordenanza, non sei se é xurídicamente válido, todo o que non está contemplado na ordenanza, que nos remitimos á lei de ámbito estatal. Eso xa cae de caixón, claro. Que entón tamén as propostas que están facendo vostedes, ou está facendo doña Chelo neste caso, é o mismo. É o mismo que estamos dicindo. E incluso o que está recollido na ordenanza Se vai encontrar a lei que decae. está sometido ao imperio da lei, Claro. co cual non este na ordenanza, evidentemente a lei é de rango superior á ordenanza e vai ser sempre de aplicación. Entón, ele acaba de decir, don Rodrigo, que todo o que non está aquí contemplado está sometido á lei estatal. Entón, postergar isto por máis tempo creo que é un pouco estéril. Como vostede vexan, se non procedemos á votación, pero quero indicar outra cousa, doña Chelo. Falou vostede de prorratear no caso de diñeiro sobrante, pero é que basicamente as subvencións justifícanse. Tamén, a mí non me parece mal, pero as subvencións justifícanse. Si hai unha justificación da subvención con facturas e semellantes, non dimos a dar máis diñeiro a un colectivo se é que sobra cando non o ten para justificar. Quero facer ese matiz. Bueno, pois, eso. Como digan, eu considero que debíamos votar.
Votar hai na que votar, eso está claro. Outra cosa é que vostedes despois queran presentar alegacións. Bueno, votos a favor. Unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto número... Un momentiño, por favor. Aínda que acabamos de votala por unanimidade, entendo que eles, aínda que acaban de votar a favor, poden tamén alegar, non? Sí, claro, unha vez na institución pública poden presentar alegacións e estudaránse. De todas maneiras, tamén na acta queda recollido todas as precisións mantidas aquí. Eso que os reitero que todo o que non está incluído na ordenanza vai á legislación estatal ou autonómica correspondente. Eso está claro. Pois ben, visto, pasamos ao punto número 4, que é o expediente 1314, moción do PP relativo ao Día Internacional das Mulleres 8 anos. Ten a palabra o... Como que seguimos sin votar? O primeiro acta, sí. Isto tiña que recordar o secretario. Votos a favor da acta. Unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que é o expediente 1314, moción do PP relativo ao Día Internacional das Mulleres 8M. O voceiro ou voceira ten a palabra. Neste caso son 5 minutos. Para el Partido Popular, el 8 de marzo se traslada a los 365 días del año. Digo esto, comienzo porque realmente pues hoy es 10 de marzo, el sábado fue el día 8 y entendemos que para el Partido Popular traer esta moción hoy consideramos que es para los 365 días del año. Como cada 8 de marzo conmemoramos el Día Internacional das Mulleres, unha data instaurada por primeira vez fai 50 anos pola Organización das Nacións Unidas. En este día, en palabras da ONU, refírese ás mulleres correntes como artífice da historia e afunde as súas raíces na loita plusicular por participar na sociedade en pé de igualdade ca os homes. Este 2025, 8 de marzo, cobra especial relevancia xa que cumpriron 30 anos de declaración da Plataforma de Acción de Beijing, o plan de promover os dereitos das mulleres e as nenas en todo o mundo da sociedade. Os progresos non foron homoxéneos e por iso persisten as desigualdades entre mulleres e homes e sigue habendo obstáculos que supoñen consecuencias negativas a todos os niveis. Por iso mismo e para seguir dando pasos adiante, a sociedade no seu conxunto debe unirse a cooperar para combater estas limitacións e que as mulleres de todo o mundo acaden a plena igualdade de dereitos e liberdades. Para poder lograrlo, os poderes públicos teñen a obriga de adoptar políticas desenvolvidas baixo a transversalidade de xénero coas que facer real a igualdade económica, social e cultural e así conseguir unha sociedade máis democrática, máis xusta, solidaria e igualitaria. Nesas políticas públicas son prioritarias medidas coas que poder eliminar todas as formas de discriminación contra mulleres e nenas, ademais de suprimir todas as barreiras de xénero que imposibilitan a igualdade real e efectiva. A máis humana da discriminacións, por suposto, os asasinatos por violencia de xénero contra a que debemos seguir loitando conxuntamente ata a súa erradicación. Ningunha máis. Na actualidade, as mulleres e as nenas siguen atopándose con barreiras de xénero en diferentes eidos da sociedade, como, por exemplo, o emprego ou o ascenso cara a posicións de liderado nas organizacións. Por iso, e aínda que Galicia é un dos lugares de España con máis mulleres en postos directivos, é certo que en todos os países do mundo queda moito por avanzar para que as mulleres podan desenvolver carreiras duradeiras e seguir rachando cos teitos de cristal. Neste punto é importante salientar as necesidades de seguir avanzando en materia de conciliación e corresponsabilidade para que ser nai ou ter unha persoa dependente ao cargo non supoña un prexuízo por razón de xénero. De mismo xeito, continúan existindo estereotipos de xénero no eido laboral con sectores masculinizados, algo para o que é imprescindible seguir amosando referentes femeninos en eidos nos que históricamente se prepuxo non estar destinados para as mulleres. Porque aínda que o acceso delas á educación superior é cada vez maior, siguen a existir fendas en áreas específicas. As rapazas continúan optando por ramas como ciencias da saúde vencelladas aos cuidados, mentras que nas disciplinas técnicas como enxeñerías ou matemáticas a presencia sigue a ser menor. Isto ten consecuencias no mercado laboral. As mulleres a non elexir estudos STEM non ocupan espazos laborais nos sectores nos que as condicións económicas non superiores á media.
Nunha data como 8 de marzo é indispensable reivindicar tamén a loita e a persistencia de todas as mulleres que traballaron e se esforzaron por facer deste mundo un lugar máis igualitario. A valentía de todas elas lémbranos que outro mundo é posible sen retomamos as demandas históricas que atrasaron a participación das mulleres nos diferentes... Por favor. Es que oírlos por detrás. A valentía de todas elas lémbranos que outro mundo é posible se retomamos as demandas históricas que atrasaron a participación das mulleres nos diferentes espacios educativos, económicos, sociais, culturais e políticos. E sobre todo que é posible se todas as mulleres e a todas as sociedades o fai a unísono. Escoitar a facer valer as súas voces, experiencias e achegas significa derrubar todas as barreiras que impiden o exercicio dos seus dereitos e con iso erradicar cualquier tipo de violencia e discriminación na súa contra. Por todo isto é imprescindible ser firmes nos dereitos e liberdades das mulleres, condenar cualquier comentario ou acción machista ou sexista que poida supoñer un paso atrás no avance cara a unha sociedade libre de discriminacións e desigualdades polo feito de ser mulleres ou nenas. Hai exemplos moi claros de que estas situacións aínda pasan e non hai unha clara postura en contra por parte de todos os actores da sociedade. Por exemplo, moi recentemente unha organización sindical difundiu un cartel de crítica á conselleira de Política Social e Igualdade con un indudable carácter machista e sexista. Situacións como estas é preciso condenalas con rotundidade, por iso desde o Partido Popular seguimos pedindo unha rectificación ou cartaz e unha condena de todos os grupos políticos. Polo tanto, ten que vemos... rematar, doña Chelo. Aí continuo máis Si tarde. continúa na seguinte, por favor. É que non sei se lle vai dar tempo a lelo todo. Non. Por eso. Bueno, ten a palabra don Ramón Padrón. Moitas gracias e boa tarde, que antes non o dixen. Ben, nos non vamos a debatir sobre estas cuestións que consideramos xa que todos deberíamos estar unánimemente de acordo. Remitímonos á declaración institucional que se fixo aquí no Concello. Sí que facer unhas pequenas matizacións sobre o tema este, poñer sobre a mesa a nosa preocupación porque ver que o movemento feminista está hoxe dividido, que houve manifestacións por unha banda e por outra, mostrar a nosa preocupación por iso, que deberá ser un movimento unido, e tamén, xa que ven aquí unha moción do Partido Popular, lembrarlles que vostedes na Xunta, pois, entre comillas, degradaron o que era o Igualdade, que creo que pasou dunha Secretaría Xeral a unha Dirección Xeral, se non me equivoco. Entonces, pois é un pouco contraproducente con todo isto que nos traen hoxe aquí, a modo de reflexión. E tamén dicir que tamén certamente hai certas cuestións que houve estes días, como nomeou antes, que a veces tamén por parte de grupos que defenden moi abertamente o tema da violencia de xénero e todas estas cuestións, pois non condenan tamén certas cuestións. Nada máis, moitas gracias. Don Daniel. Sí, gracias. Bueno, precisamente, disculpe, doña Chel, porque estábamos falando Ramón e eu, precisamente porque estábamos mirando a ver se a Xunta de Galicia recapacitara finalmente cambiar a estrutura da Xunta de Galicia, pero non, con este novo goberno de Alfonso Rueda, pois sí que se degradou de Secretaría Xeral a Dirección Xeral de Igualdade, que, bueno, que me congratula que o Partido Popular de Barbadás pois traiga esta moción. Eu estou de acordo particularmente, estou tamén moi de acordo con que non só insten o Goberno de España como fan habitualmente, sino tamén a Xunta de Galicia. Pola miña parte, bueno, pois un pouco tamén remitirme á declaración institucional que se consensuou entre os grupos políticos, promovida pola concelleira Elie, que outro día demos lectura aquí, e que contou con presenza de todos os grupos políticos. E entón, pois nada, remitirme a eso, que sí que é unha necesidade actual, seguramente a corto e medio prazo tamén, que sigamos apostando pola igualdade real e efectiva. Moitas grazas. Ten a palabra dona Nuria, supoño.
Ben, boa tarde. A proposta, a moción que nos trae hoxe o Partido Popular é cando menos sorprendente. Non por os contidos que aquí amosan, cos que estamos totalmente de acordo, incluído a condena a ese cartazo que fan alusión, senón porque lle falta un punto máis importante de todos os que puxeron, e o único que non poden incluir, a credibilidade. Por que incluo isto? Porque o PP, ao longo de toda a súa historia, ten sido un dos partidos máis reaccionarios en contra das políticas de igualdade e os avances sociais. Poñolle 3 grupos de exemplos. Son todas as políticas as que votaron en contra, empezando por a lei contra o divorcio, en 1981, que aquelas eran Alianza Popular, a lei de violencia de xénero, 2004, a lei de aprobación do matrimonio entre persoas do mesmo sexo, 2005, lei de igualdade de trato e non discriminación, 2007, lei de paridade, 2007 tamén, lei de interrupción voluntaria do embarazo, 2010, lei de transexualidade, 2018, lei de permiso de paternidade igualitario, 2019, lei LGTBI, 2020, lei de coeducación, 2020, lei de protección integral das persoas trans, 2021. No seu goberno no Estado, desde o ano 2011-2018, recortaron un 42% dos fondos destinados á loita contra a violencia machista. Na Xunta de Galiza non solamente reducen os orzamentos, tamén teñen os centros de información á muller con recursos insuficientes. Pero hai máis exemplos. O PP non pode falar de igualdade cando pacta con vos en comunidades e concellos onde se eliminan áreas de igualdade, se suprimen axudas a vítimas de violencia machista e se proíben campañas contra a discriminación. E poño un exemplo, Castela e León. Incluso se intentou obrigar os médicos a ofrecerlles ás mulleres embarazadas escoitar o latexo do seu feto antes de abortar. Eliminaron o concepto de violencia de xénero dos documentos oficiais, sustituindo por violencia intrafamiliar, recortes en orzamentos, o mesmo na Comunidade Valenciana, en Aragón, Murcia. Pero hai máis, os silencios cómplices ante comentarios e ataques machistas, como por exemplo o máis mediático, o caso Rubiales, onde, sacaron balón fora como puderon, pero non o condenaron abertamente. Outro día, o señor Feijóo, 7 de marzo, dixo que o feminismo que el defendía era o feminismo das nosas aboas. Miren, o Partido Popular votou sistemáticamente en contra de todos os avances que son fundamentais para a igualdade e a dignidade de todas as persoas. As súas accións e decisións falan por sí mesmas. Cada un dos seus votos en contra representa un paso atrás na loita polos dereitos que hoxe damos por supostos. Agora, con esta moción, o que pretende realizar un lavado de faciana e presentarse como defensores do feminismo e da igualdade. É importante lembrarlles que ata o ano 2015 neste Concello non contaba cunha Concellería de Igualdade, nin unha concelleira que traballase día a día para abordar as desigualdades que afectan a moitas mulleres. Só desde a chegada do bipartito entre BNG e PSOE empezamos a ver cambios significativos como a creación da propia Concellería de Igualdade, o CIN, a implementación de políticas que realmente buscan promover a igualdade e dar visibilidade ás problemáticas que enfrentan as mulleres. Antes de 2015, vostedes dúas estaban nese goberno, as iniciativas deste Concello limitábanse a cursos de costura e palilleiras, sen abordar as verdadeiras necesidades e demandas das mulleres de Barbadás. Con todo o respeto, estas actividades non eran suficientes para falar de igualdade. A partir do cambio de goberno comezamos a desenvolver programas e actos para facer efectiva a igualdade e a pesar das críticas constantes do PP, seguimos avanzando. Grazas. Rematou. No. Grazas. Dona Eli, ten a palabra. Grazas, alcalde. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, supoño que xo dixo dona Chelo que esta moción era un pouco para conmemorar o 8M, Día Internacional das Mulleres, pero entendo, estou de acordo con todos, de que non é o 8M, son os 165 días do ano que así o plasmo, ou vou plasmar na seguinte moción. Bueno, evidentemente recibimos unha moción do Partido Popular na que na exposición de motivos plantexan unha serie de aspectos que demostran que segue existindo desigualdade entre mulleres e homes na nosa sociedade. Pese aos distintos avances que se teñen dado e que estas desigualdades aínda existentes supoñen unha serie de consecuencias negativas. Neso estamos totalmente de acordo con vostedes e, polo tanto, creemos que as políticas públicas son prioritarias para eliminar todas as formas de discriminación contra as mulleres e nenas, así como a violencia de xénero da que falan no seu escrito. Nese sentido, dende o Concello de Barbadás, queremos lembrar que o traballo en prol da igualdade e en contra a violencia de xénero é un traballo continuo e diario, que se leva a cabo os 365 días do ano e a situación de desigualdade existente na sociedade entre homes e mulleres persiste todo o ano. Non só debemos acordarnos desto en torno a unha data concreta, como é o 8M, senón que este é un traballo continuo, froito das reivindicacións históricas das mulleres e do feminismo e que ten o resultado na elaboración de políticas públicas que apoian e defenden e visibilizan as mulleres e neso os socialistas témolo claro, sendo a igualdade un eixo prioritario de todas as nosas políticas.
As leis máis importantes de igualdade no noso país viñeron das mãos do socialismo. A nivel municipal, este equipo de goberno tamén demostra un compromiso coa promoción da igualdade. Primeiro, a través da súa propia estructura, xa que temos unha Consellería de Igualdade na que se traballan todos os temas e un CIM, que é un servicio de igualdade a nivel municipal de referencia dende o que se atenden directamente situacións de desigualdade das propias mulleres, principalmente casos de violencia de xénero, e dende onde se resolven as súas demandas. Este é un servizo de asesoramento, información e orientación esencial para as mulleres do noso Concello. Se me permiten, voulle dar uns datos que considero que son relevantes, que oxalá non tuveramos que dalos, pero por desgracia temos que dar, non? As persoas atendidas no CIN de Barbadás dende xaneiro de 2024 ata hoxe foron 156 mulleres, dúas delas fora da provincia. O número de consultas e atencións prestadas a estas usuarias no mesmo período foron de 957 atencións. 174 foron de asesoramento xurídico, 218 de atención psicolóxica e 568 atención social. A maiores, dende a Consellería de Igualdade, levanse a cabo durante todo o ano actuacións, campañas, actividades a favor da promoción da igualdade e a prevención da violencia de xénero e trabállase de maneira activa coordinadamente con outras entidades como centros de ensino, forzas e corpos de seguridade, centro de saúde, servicios sociais, administracións autonómicas e subdelegacións de goberno. Froito deste traballo diario e continuo o CIN de Barbadás e que, teño que está ben dicilo, pois é un dos mellores valorados da provincia según nos fan a chegar. Agora ten que rematar. Grazas, Deixe sigo para a despois. segunda intervención. Don Ramón. Perdón, si, doña Chelo, ten 3 minutos agora, sí. Polo tanto, vemos claro que é preciso seguir apostando por accións de sensibilización e de reflexión nos que a sociedade, sobre todo a xente moza como xeración do presente e do futuro, sexa consciente das limitacións e das discriminacións que siguen a existir por razón de xénero. Por todo isto exposto, o Grupo Municipal propón o seguinte acordo: expresar o seu total rexeitamento a cualquier tipo de mensaxe ou acción que supoña unha discriminación ou violencia polo feito de ser muller, impulsar iniciativas para visibilizar ou galardoar a trayectoria de mulleres referentes da contorna en diversos ámbitos, especialmente aqueles máis masculinizados, solicitar financiamento á Xunta de Galicia e ao Goberno Central para impulsar actividades que favorezan a corresponsabilidade e a conciliación imprescindible para garantir a igualdade de oportunidades, promover campañas de sensibilización accesibles a toda a poboación en materia de igualdade nos que se busque, entre outros aspectos, erradicar a lingua sexista, reforzar os recursos para os centros de formación á muller que son de titularidade municipal, instar a Xunta de Galicia a reforzar as políticas en prol de igualdade, ampliar as accións para promover a corresponsabilidade familiar e promover campañas divulgativas para avanzar na igualdade real entre mulleres e homes en todos os ámbitos da sociedade, achegar máis financiamento aos concellos para desenvolver programas de conciliación para facilitar a vida familiar laboral e que permitan, por tanto, mulleres como homes poidan desenvolver a súa carreira profesional en igualdade de condicións, facilitar máis ferramentas aos centros de formación á muller ao ser un recurso imprescindible no asesoramento e acompañamento das mulleres e moi especialmente aquelas que se atopan nunha situación de vulnerabilidade, impulsar a presencia de mulleres en sectores empresariais que son tradicionalmente ocupados por homes, así como en postos de liderado, ao mesmo tempo que se promove a incursión de nenas e rapazas en estudios STEM, fomentar a formación e a capacitación de mulleres novas para a adquisición de habilidades e ámbitos como o científico ou tecnolóxico, impulsar o emprendemento femenino en sectores como rural e de mulleres de maior idade en a que é máis complicado o acceso ao emprego, instar ao Goberno de España a aumentar o orzamento de servicios e programas destinados á promoción da igualdade e ao fomento de corresponsabilidade, achegar máis financiamento ás medidas postas en marcha en Galicia que garanten a conciliación das fillas e fillos e, por tanto, faciliten a igualdade laboral, fomentar participación efectiva das mulleres na toma de decisión e na elaboración de estrategias para o seu apoderamento ao longo de todo a súa carreira, observar o cumprimento de non discriminación por razón de sexo, sexan directas ou indirectas, en especial as derivadas de maternidade, a asunción de obrigas familiares ao Estado civil, reforzar a protección das mulleres frente aos contidos sexistas difundidos a través de tecnoloxías da información e da comunicación
comunicación que supoñan intromisións ilexítimas no dereito fundamental á intimidade persoal ou familiar ou á propia imaxe das mulleres. E, por último, atender a demanda do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e da Xunta de Galicia para a creación de 5 novos xulgados exclusivos contra a violencia de xénero en Ourense, Santiago, Lugo, Pontevedra e Ferrol. Non sei se me queda algún... Non, xa superen 20 segundos. Quedalle unha última intervención de 1 minuto. Don Ramón. Sí, moitas veces. Vamos a ver. Habendo unha declaración institucional como hai, na que todos apoiamos unánimemente, voulles a dicir unha cousa. A presentación desta moción por parte de vostedes é un acto de hipocresía política. Eu voulle explicar por qué. Porque aquí ven o logotipo de PP, Partido Popular, tendo que é o Partido Nacional. Ben, se que pon debaixo Barbadás. Bueno, pois este partido é o que está gobernando con un partido que se chama Vox en moitas comunidades autónomas, ou ata fai pouco estaba gobernando, e é un partido que está metido na ola esta que ven por parte de Europa e tamén agora en Estados Unidos, que pon en dúbida, cando menos en dúbida, todo o que dixemos na declaración institucional. Por lo tanto, repito, é un acto de hipocresía política. E logo fagolles unha pregunta. Se nas vindeiras eleccións municipais dentro de 2 anos chega por casualidade a entrar nesta corporación Vox e vostedes poden gobernar con eles, van a manter todo isto que ven aquí? Todos estes acordos? Esa é a miña pregunta. Moitas gracias. Grazas, don Ramón. Don Daniel, quedalle 1 minuto e medio. Eu vou ser un poquinho máis optimista. Espero que non entre Vox nesta corporación. Pero bueno, como dixen antes, congratúlome de que o Partido Popular teña esa capacidade de evolucionar canto menos pois hacia este tipo de declaracións. Antes dixen que estuvemos todos os partidos políticos representados, o sea, todos os grupos desta corporación representados, e faltou a representación do BNG, curioso, cuanto menos na declaración institucional que tuvemos o venres, non foi o venres, sí? Eli. Non digo por matizar, para que quede claro que a nosa postura pois sempre foi de apoio ás declaracións institucionais, e máis cando se comparten antes de ser feitas. E nada, pois reitero o apoio á moción e que este tipo de dirección política pois que se manteña no Partido Popular de Barbadás non só como unha illa dentro do Partido Popular, sino que poidan transmitirlle estos seus compañeiros de outros concellos, polo menos, canto menos a nivel galego. Gracias. Moitas grazas, don Daniel. Ten a palabra a vocera do Bloque Nacionalista. Ten 3 minutos. Vale, vamos a ceder algúns segundos ao señor Rei para que rectifique o que acaba de decir. Nos dixemos a concelleira que estábamos de acordo con esa declaración institucional. O único que fixemos é facerlle unha pequena corrección, violencia de xénero por violencia machista. Foi o único que fixemos. Entón, por favor, rectifique. Ben, con respecto á moción do Partido Popular, vostedes pretenden vender unha moción, un compromiso coa igualdade de xénero que non se corresponde ca acción política real. Non só non puxo en marcha medidas efectivas para combatir a discriminación, senón que ali onde gobernan recortaron recursos, pactaron coa ultradereita e permitiron discursos machistas sen condenalos. Se o PP quere agora unirse a nós nesta causa, benvidos sexan, pero pedimoslle unha reflexión profunda sobre as súas accións e a súa historia e que deixen ese doble raseiro de medir. Por un lado, di o señor Feijóo que o que defende son o feminismo das nosas aboas e por outro traen esta moción. A igualdade require coherencia, require compromiso, require accións concretas. Por lo tanto, instámolos a que, en vez de utilizar a igualdade como un simple eslogan, traballen de forma efectiva e sincera para eliminar as desigualdades que ainda afectan a nosa sociedade. Só con unha postura firme e coherente poderemos construir un futuro no que a igualdade sexa unha realidade para todos e para todas. Reafirmémonos no noso compromiso con esta causa e exixamos que todos os partidos políticos, incluídos aqueles cos que pactan, actúen en consecuencia. Grazas. Grazas a vostede. Sí, bueno, pero por alusións, moi brevemente. Creo que non me entendeu. Eu non dixen que non apoyaran a declaración institucional, sino que non estuveron aquí presentes na lectura. Eso foi o que dixen eu, non foi que non apoyaran a declaración institucional. Non houbera podido ser. Claro, efectivamente, saben que as declaracións institucionales son por unanimidade.
Entón, nada, eu simplemente era facer o matiz de que non estuveron aquí presentes. E non me meto en por que non estuveron, porque entendo que habería condicionantes laborais. Vale? Corresponde a Eli o turno de palabra, ten 3 minutos. Grazas, 3 minutos. Vale, perfecto. En relación aos acordos que vostedes propoñen nos 5 primeiros puntos, pois a verdade que non os vou a ler porque creo que os temos todos e senón non acabo ni mañá. Entonces vou resumir un pouquiño todos. Estamos totalmente de acordo con eles, pero estamos de acordo nestes puntos, no punto 3 da primeira parte, e así o que estamos facendo do Concello de Barbadás, xa que ano tras ano solicitamos subvencións á Xunta de Galicia e o aveiro da orde da Consellería de Política Social e Igualdade dirixidas ás entidades locais para o fomento da igualdade nas 3 liñas de dita subvención. Nós solicitámoslas sempre e todas as que poda haber. Pedimos o plan corresponsables, apoios aos CINS, promoción da igualdade e prevención da violencia de xénero, pedimos a subvención para a contratación de 2 persoas, mulleres, que sofren violencia de xénero, que de feito últimamente temos que dicir que nos la están concedendo. De feito, fai unha semana chegounos de que a tiñamos aprobada. Así mesmo, xestionamos as axudas do Pacto de Estado frente á violencia de xénero que o Goberno Central transfire ás entidades locais todos os anos. Bueno, vou facer aquí un pequeno inciso, depois sigo se teño tempo, que antes creo que non quedou tal, vou non decir, porque creo que temos que agradecerlle ao personal que temos o traballo que fan día a día. Quero recordarlle a todos e a todas que o CIN está moi ben valorado, pero xa non porque o diga eu, non, por diferentes organismos e institucións. Penso que todas as que estamos hoxe aquí temoslle que dar as grazas aos 3 técnicos que están no CIN, que realmente son eles e elas as que atenden as mulleres que entran pola porta. Fan un traballo extraordinario o traballo é deles, efectivamente. Entonces, bueno, quero seguir que sumámonos a todos os acordos, tanto os primeiros, que son tantos os primeiros, como os de instar a Xunta. Por suposto que vamos instar a Xunta en todo. Reafírmome, digo con moita contundencia que necesitamos máis financiamento. As administracións locais non teñen suficientes cartos ou financiamento para poder acatar con todo o que está pasando. Entón, sí é verdad que instamos a que nos acheguen máis financiamento, sobre todo para a atención do CIN, porque necesitamos máis profesionales para poder atender mellor as mulleres, que consideramos que están ben atendidas, pero, por desgracia, non é suficiente. Despois, instar ao Goberno de España, por suposto, estamos de acordo cos 6 puntos. Vamos, nos penso que estamos de acordo, temos que reforzar, temos que ter protección para as mulleres e nenas, con motivo, sobre todo, do mal uso das novas tecnoloxías que falábamos antes, e garantir o dereito á intimidade da súa propia imaxe das mulleres e das mozas, e perseguir estes delitos, así como a indución á prostitución a través de medios tecnolóxicos. Eso había que, atalo, pero polo miúdo. E, por último, tamén estamos de acordo en apoiar a demanda da creación de novos xulgados específicos e inclusivos para abordarse dos casos de violencia de xénero, porque están hasta arriba de traballo e é imposible sacar. Grazas. Grazas. Doña Chelo, ten un minuto. A ver si puedo pasar dese minuto. Xa se excedeu antes, doña Chelo. Que Por favor. Isto é un testamento. No, fixérono vostedes. Non me dá tiempo a contestarle a todos. Bueno, empiezo con el minuto. Empezo co minuto, veña. Hace 18 años que la persona que le habla es mujer y entró en esta corporación como teniente alcalde, en un grupo pues que en su momento pues era casi de hombres, le voy a decir, casi de hombres. Y le voy a decir una cosa, en ningún momento las mujeres que pertenecíamos al Grupo Popular nos vimos, al contrario, nos han dejado trabajar solas. Hemos hecho, como usted dice, palilleiras y costureiras para nada. En el polideportivo había niños en deportes de niñas, niñas en deportes de niños. Igualdad de todos los géneros. Seguramente no teníamos el departamento de igualdad, eso le puedo dar la razón, pero que las mujeres que estuvimos trabajando en el Partido Popular, en la corporación, estuvimos con la igualdad
de las 3 personas y 3 mujeres que pasaremos a la historia en esta corporación, por ser las primeras mujeres en estar como concelleiras, le diré que la igualdad sí la teníamos, no solo palilleras y costureiras. En el CIN, en el CED con cursos para hombres y Doña Chelo, mujeres, ten que sí, rematar, no, queda ya un minuto e termino. medio. Pero lo que usted ha dicho, sinceramente, me hace daño. Doña Chelo, por favor. Me hace daño. Bueno. Piense lo que usted está Doña diciendo. Chelo, por favor. Eu agora non vou a debatir sobre eso, pero voulle recordar que aquí houbo antes outras mulleres tamén, antes que vostede, non foron as primeiras mulleres concelleiras neste concello. Aquí, se non lembro mal, estivo doña Teresa Paz. Vale. En Pois gobernar, iso non o dixo, perdón, pero houbo en outras gobernar. concelleiras que foron doña Teresa Paz e dona Reis. Rectifico, Por señor exemplo, alcalde, entón en rectifique gobernar. porque o que dixo non era certo. Gobernar, Vale. perdón. Eso é certo. Eso é certo, pero que foron as primeiras concelleiras, non. Entón, esa medalla rectificada xa está. Eu fago unha pregunta, moi brevemente. Aquí, nesta proposta que fan vostedes, por todo exposto, este grupo municipal propón o seguinte acordo, pero non insta a nadie, menciona aquí a Xunta de Galicia de pasada, pero despois volve a instar a Xunta de Galicia. Todo isto podía non incorporar na solicitude de instar a Xunta de Galicia. É que, por todo exposto, este grupo municipal propón o seguinte acordo, pero non se dirixe a ninguén. Os 5 primeiros puntos non se dirixen a ninguén. Despois hai 6 que se dirixen instando a Xunta de Galicia e outros 6 instando ao Goberno Central. Certo. Me falta la palabra al Concello, perdón. Pero Concello, doña Chelo, se fala vostede expresar o seu total correcto, impulsar iniciativas, vale. Pois solicitar financiamento á Xunta de Galicia. Xa está facendo. Pois entón hai que engadir aquí o Concello. Pero eso xa se está facendo. A ver, si estamos al... Perdón, que me meta... No, que claro, eu non entendía toda esta parafernalia. Bueno, parafernalia, perdón, é unha forma de falar. Todo este discurso. Parafernalia. No, parafernalia, claro, porque dicía, a quen? Los 5 primeros son al Concello, los siguientes son a la Xunta y los siguientes... No, o segundo e o terceiro está claro. Pero o primeiro, dicía, pois que o incluían. Al transcribirla igual se me pasó lo del Concello. Bueno, sí, para o señor secretario, máis que nada. Está mirando que teño aquí unha copia do ROM, do Reglamento Orgánico Municipal, que precisamente, tendo en conta isto que acaba de decir o señor alcalde, por unha parte están na deliberación, o sea, do que se trae a pleno, por unha parte están os acordos e por outra parte están as mocións. E isto que presenta como moción o Partido Popular, o pleno do Concello, que o presenta como moción, inclúe as dous cuestións. Por unha parte, o que acaba de decir o alcalde, dice, este grupo municipal propón o seguinte acordo. E despois instar a Xunta a todo isto. O sea, non me queda claro se é un acordo, se é unha moción. Porque a tramitación é diferente, según pon aquí o ROM. Podo lle decir, o artigo 36 do ROM, que estaba botando un vistazo, entón, pois non sei se estamos votando un acordo ou unha moción. Sería unha moción, como ven tamén expresada, moción. Sí. Pois unha moción. Pois votos a favor da mesma. Unanimidade, moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto, que é o 5. Expediente 1324-2025, moción do BNG para solicitar á Xunta de Galicia a aprobación por lei e posta en marcha da valedoría de igualdade. Ten a palabra a súa voceira, supoño. Ben, o feminismo, máis que nunca neste inicio de 2025, é unha necesidade para responder ao rearme do machismo e ao avance das posicións máis reaccionarias e mesmo fascistas en todo o planeta. Hai máis de 100 anos que o 8 de marzo comezou a recoñecerse e consolidarse como unha data internacional de reivindicación e loita pola igualdade de dereitos das mulleres. A mellor forma de honrar esa data é impulsar avances concretos para que os dereitos legislados se transformen en dereitos reais. Na última década, a forza do feminismo provocou cambios legislativos e un proceso de toma de conciencia colectiva que nos permitiu avanzar en moitas áreas. Mais hoxe preocúpanos polo retroceso de medidas abertamente retrógradas, tanto no ámbito social como institucional, que agravan a desigualdade e chegan ao extremo de cuestionar a existencia da violencia machista que ameaza as nosas vidas. Vemos con preocupación novos mecanismos de compravenda e alienación dos nosos corpos e das nosas vidas, o fortalecemento da manosfera e as consecuencias das crises concatenadas das mulleres galegas, que seguen a ter, en termos globais, peores indicadores no ámbito socioeconómico, mentre soportan o desmantelamento dos servizos públicos, especialmente no ámbito da dependencia e da conciliación.
Así, a fenda salarial continúa, a sobrerepresentación das mulleres nos tramos de menores ingresos persiste e as mulleres seguen infrarrepresentadas nos tramos de maiores ingresos. Aínda que aumentou a oposición femenina ocupada, este aumento está descompensado e a xornada parcial segue sendo unha característica predominante no emprego femenino. Podemos afirmar que a última reforma laboral non fixo máis que afondar nas fortes fendas existentes entre homes e mulleres. Ademais, a desigualdade nas pensións está a aumentar e todos estes factores perpetúan a feminización da pobreza, a vez que amplían a fenda entre homes e mulleres. O feito de que moitos dereitos e medidas recollidas no marco legislativo non se cumpran na vida diaria debe facernos reflexionar sobre a necesidade de actualizar as ferramentas para facelos efectivos. Por iso, a reivindicación do 8M debe centrarse en propostas concretas e evitar declaracións de intención baleiras. Debemos dar cabida ás demandas do feminismo galego e empregar o autogoberno para avanzar en dereitos reais. Fronte ao conformismo e ás declaracións de intencións, fronte á tentación de quen aproveita a onda reaccionaria para rebaixar as exigencias ás institucións, propoñemos a creación dunha valedoría de igualdade como órgano de defensa cidadá ante situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de xénero. Este organismo tería funcións de investigación, asesoramento, medición e elaboración de propostas de sanción, coa finalidade de garantir o cumprimento do principio de igualdade. Para situar a Galiza nos máis altos estándares de promoción da igualdade e loita contra a discriminación por razón de xénero, é necesario avanzar na creación de organismos públicos independentes que velen polo cumprimento e garantía dos dereitos xa recoñecidos formalmente na legislación. Concretamente, fai falta abordar esta cuestión no sector privado, dado que non existe unha autoridade independente similar a que asuma a defensa dos dereitos da cidadanía fronte á administración. Este papel que desempeñan as valedorías ou defensorías do pobo circunscríbese no ámbito público sen competencias para intervir nas discriminacións no sector privado. Por iso, é imprescindible a creación dunha valedoría da igualdade, entendida como autoridade independente que asesore e asista a cidadanía en casos de discriminación por razón de xénero no sector privado. A valedoría tamén promovería vías de negociación e recomendacións para poñer fin ás situacións de discriminación que, lamentablemente, seguen a rexistrarse en moitos ámbitos. O futuro é exixente e nós tamén debemos selo, reafirmando o apoio ás mobilizacións do feminismo galego e propondo avances concretos para construir unha Galiza máis feminista. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do BNG no Concello de Barbadás solicita do Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a Corporación Municipal do Concello de Barbadás reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o seu apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego de base. Segundo, a Corporación Municipal do Concello de Barbadás demanda á Xunta de Galiza o impulso dun proceso de ampla participación social e institucional para a aprobación por lei antes de finalizar o ano 2025 dunha valedoría de igualdade. Esta sería unha autoridade independente de defensa cidadá encargada de asesorar e asistir a cidadanía ante posibles situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de xénero no sector privado. Así mesmo, a valedoría promovería vías de negociación e recomendacións para poñer fin ás situacións de discriminación, unha ampla xestión que incluiría funcións de investigación, asesoramento, mediación e a elaboración de propostas de sanción para garantir o cumprimento do principio de igualdade. Grazas. Rematou. É que lle queda tempo aínda. Non. Don Ramón. Moitas gracias. Con relación ao primeiro punto do acordo, a Corporación Municipal do Concello de Barbadás reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o seu apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego en base, estamos de acordo. Con relación ao segundo punto, eu non sei, a valoraría de igualdade, o sector privado está suxeito aos servicios judiciais. Polo tanto, calquer discriminación ou calquer situación neste caso do que estamos falando está suxeita aos tribunais de xustiza nos seus diversos ámbitos. Polo tanto, o que se debería é reforzar todos os servicios xurídicos que atenden estas cuestións. Crear outro servicio que non sei se tendría capacidade legal ou autoridade para suplantar os tribunais de xustiza, que son os que son competentes sobre isto, me parece unha duplicidade que non sei se o explican vostedes mellor como funcionaría isto, e logo despois, cando falan de investigación, eu non sei. Os casos danse, hai as denuncias e a xusticia traballa. Non sei, tal como está escrito aquí, é como se se fora a investigar se se están cumplindo
as normas, non sei, non o vexo, o explican mellor, ou senón así vagamente aprobar este segundo punto sin saber que é esa valedoría, que competencias vai ter e a quen vai a suplantar. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Daniel, queda un minuto 15 segundos. Gracias. Pois, polo mesmo camiño que vai Ramón, vou eu. O primeiro punto, totalmente de acordo. No segundo, pois, non entendo dentro de que estrutura administrativa se crearía esta valedoría de igualdade, si ven a sustituir os órganos que xa existen, porque eu son fiel partidario da simplificación administrativa, non creación de máis órganos, sino de reforzar os xa existentes. Entendo que si é un órgano de asesoramento, digamos, a nivel secreto, por decirlo esa maneira, que entendo que un poquinho vai por aí para que non sei, quero dicir que non sexa, que non chame atención, por decirlo esa maneira, non? Pois entendo que deberían explicar un poquinho mellor isto para que o resto dos grupos podamos ter, non sei, como funcionaría, dentro de onde estaría, non facer algo así, unha proposta xenérica que non se sabe moi ben. Eu son partidario de reforzar outros órganos antes de que crear unhos novos sin saber que contido van ter. Gracias. Gracias, don Daniel. Ten a palabra o vocera do PP. Sí, boa tarde. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos. Teño que recoñecer que me sorprendeu na exposición a expresión para responder ao rearme do machismo. Na seguinte estrofa recoñece que, por sorte, temos avanzado, que a forza do feminismo ten provocado na última década moitos cambios. Por sorte, ainda nos queda moito que avanzar, pero seguimos nesa dirección. Nesta moción, como se insta a Xunta de Galicia, pois vou trasladar algúns datos para que consten. Certamente a cuestión da igualdade de xénero é unha cuestión na que todos e todas somos responsables. En este sentido, recoñecendo que a situación avanzou nos distintos ámbitos da sociedade, os progresos non foron homoxéneos e por iso persisten as desigualdades entre mulleres e homes e segue habendo obstáculos que supoñen consecuencias negativas a todos os niveis. Por iso, a perspectiva de xénero está presente en todas as áreas do goberno galego, de xeito transversal e de forma máis concreta neste 2025. Destínanse máis de 28 millóns de euros á promoción da igualdade. Tamén se están reforzando as axudas aos concellos para que poñan en marcha programas de igualdade e prevención da violencia de xénero, ás que se destina un 30% máis en orzamento. E, por suposto, tamén se continúan impulsando a consolidación dos CIMs de Galicia, que vai acompañado dun maior investimento da historia nestes centros que atenden e informan a mulleres galegas e que será un total de 5,8 millóns que están permitindo reforzar os 84 centros que dan servicio aos 200 concellos. Cun investimento total de 5 millóns en igualdade para persoal e un 13% máis nos últimos anos para melloras en equipamentos, 770.000 euros. Lamentablemente, cando falamos da promoción da igualdade, temos que falar tamén da loita contra a violencia de xénero. Por esta razón, o orzamento da Dirección Xeneral de Loita contra a Violencia conta con 28,3 millóns de orzamento, o que permite non só manter recursos, servicios e prestacións e que xa temos a dispor para as víctimas, senón tamén reforzalos e ampliálos. Este ano estánse blindando a atención ás víctimas de violencia de xénero, con axudas que se sitúan na nosa comunidade como referente e que suman máis de 8,2 millóns. Entre elas destacan as axudas directas e periódicas que ofrece Galicia en exclusiva, ás que se destinan 4,3 millóns. Tamén se continúa en outras medidas de atención, acompañamento, formación e integración das víctimas que sumarán outros 3,8 millóns. E, por suposto, hai unha aposta firme pola inserción laboral destas mulleres, con 3,8 millóns, para o fomento da contratación por parte dos concellos e entidades sociais. Mantéñense as axudas para darlle solución habitacional, 2 millóns de euros para o bono do alugueiro social. Ten que rematar. Sí, prosigo despois. Ten a palabra o Bloque Nacional. Non, don Eli, agora mesmo.
Ten Grazas. 3 minutos. En resposta á súa moción, en primeiro lugar, gustaríame puntualizar que todos os avances en igualdade na historia democrática do noso país viñeron da man do socialismo. Dende o permiso de paternidade, a lei de interrupción voluntaria do embarazo, a lei de igualdade ou a lei de violencia de xénero. Polo tanto, queda demostrado que a igualdade para o PSOE é un principio fundamental e irrenunciable. O noso proxecto de goberno tamén no ámbito municipal pasa por incluir a igualdade como eixo prioritario e transversal en todas as áreas. Aínda que temos avanzado moito, queda aínda camiño por percorrer para acadar unha igualdade real e efectiva. Entre os compromisos do socialismo atópanse a erradicación da violencia de xénero para que se está traballando na renovación do Pacto de Estado fronte á violencia de xénero, incluindo medidas que incrementen a prevención, a protección e a asistencia ás mulleres. A aposta por unha economía da igualdade, xa que a pesar dos avances legislativos en materia laboral, a reforma laboral e o incremento aínda segue habendo diferencias entre homes e mulleres, como a fenda salarial, o reparto desigual no terreo dos cuidados e do doméstico, ou a escasa presencia de mulleres nas ocupacións da ciencia, da tecnoloxía, da enxeñería e das matemáticas, e en todos os espazos de poder. As aportacións das mulleres teñen que estar nos órganos de decisión porque somos a metade da poboación. A erradicación da prostitución e a trata de seres humanos con fins de explotación sexual para que é preciso aprobar unha lei integral para abolir a prostitución. O establecemento dun sistema coeducativo que garanta a igualdade en todos os niveis, dende infantil ata a universidade, e que, así mesmo, protexa aos menores nos entornos digitais. O camiño para acadar a igualdade real e efectiva atópase con novos obstáculos, como son o crecente negacionismo do machismo e da violencia de xénero e a oposición ás políticas feministas, e ante iso debemos reforzar a protección dos avances acadados. Nesta moción que presentan vostedes piden a creación dunha valedoría de igualdade que poida fiscalizar o sector privado. Isto quere dicir que un organismo público reciba as queixas da ciudadanía en relación aos incumplimentos da legislación en materia de igualdade que poidan facer empresas privadas e que esta valedoría teña a competencia para poder facer recomendacións, asesoramento ou mediación. Non podemos opoñernos a que se reforcen os mecanismos de control do cumprimento das leis, pero cremos que esta proposta ten pouco de efectividade real. Primeiro, polo nome de valedoría, xa que este termo pode levar a erro e confundirse co órgano de valedoría do pobo. E que xa a Lei 7/23 de Igualdade Efectiva das Mulleres e Homes de Galicia lle atribúe a valedoría do pobo a función de velar pola igualdade de trato e oportunidades entre mulleres e homes e pola erradicación da discriminación por razón de sexo. Esta mesma lei asignalle a este organismo unha serie de funcións reguladas no seu artículo 181. En segundo lugar, porque na moción non precisan cal sería a composición deste órgano, nin a calificación das persoas que o compoñen e tampouco a forma de deliberar ou de resolver os asuntos que lles competen. Por outra banda, as competencias que vostedes atribúen a este órgano veñen a ser as que deben xogar os TIN, que son asesorar ante posibles situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de sexo a través profesionais que atenden estes centros que son expertos nos campos do social, dereito e da psicoloxía. Tamén esta liña... Ten que rematar. Sigo Leva 3 despois. minutos 20 segundos. Ah. Corresponde a palabra a dona Nuria. Agora ten 3 minutos. Sí, vale. Vamos a ver, nosa moción que presentamos é unha proposta que concreta e necesaria para combater as desigualdades que ainda persisten, especialmente no ámbito laboral, non tanto na da violencia de xénero, no ámbito laboral. E non vai a suplentar a ninguén no Tribunal de Xustiza de nada deso. A creación dunha valedoría de igualdade, ou se querer chamase de outra maneira, é unha resposta necesaria á situación, pois, por exemplo, de brecha salarial que temos aquí en Galicia. Este organismo tería como función, sería un organismo que se crearía na Xunta, un organismo novo que tería como función principal velar por o cumprimento efectivo do principio de igualdade laboral entre homes e mulleres, especialmente no sector privado, onde as discriminacións salariais e laborais son máis difíciles de detectar e abordar. Vale, a valedoría exerceríase como unha autoridade independiente que asesoraría e asistiría a cidadanía en casos de discriminación por razón de xénero, promovendo vías de negociación e recomendacións para erradicar estas prácticas. Contaría tamén con funcións de investigación, asesoramento, mediación e a capacidade de elaborar propostas
propostas de sanción se fose necesario para garantir o cumprimento do principio de igualdade. Por que propomos estos? Porque hai experiencia previa noutros países, vale? Que demostrou ser unha ferramenta eficaz contra a loita na discriminación de xénero. Por exemplo, Finlandia, o programa tripartito de igualdade salarial, o que fixo foi reducir a brecha salarial dun 20 a un 15% durante o período 2006-2015. E agora, máis preto de nós, en Portugal, o cuarto plan de igualdade pois inclúe medidas específicas para reducir a brecha salarial e promover a igualdade de xénero no ámbito laboral. O sea, centrámonos sempre no ámbito laboral, non no cine, a violencia de xénero, ni nada deso. Ámbito laboral. A parte, a implementación desta valedoría de igualdade non só beneficiaría as mulleres, senón que tería un impacto positivo en toda a sociedade. A igualdade de xénero está directamente relacionada coa mellora do benestar social e o crecemento económico. E estudos tamén demostran que a reducción desta brecha salarial e a promoción da igualdade de oportunidades conducen a sociedades máis xustas e economías máis fortes. Tamén sería unha chamada a acción a que nos movamos. Non podemos permitir que as mulleres galegas sigan a ser minoría nos postos de liderazgo e dirección. A nosa sociedade e economía perden talento e potencial cando non se garante a igualdade de oportunidades. E esta valedoría tamén traballaría para eliminar os obstáculos que dificultan a conciliación entre a vida laboral e personal, promovendo unha distribución máis equitativa das responsabilidades de cuidados. Por todo isto, instamos que todas as forzas políticas a deixar de lado as diferencias ideolóxicas e a unirse neste esforzo común, porque a loita pola igualdade é unha loita de todos e todas. E a aprobación desta moción é un paso esencial para construir unha Galiza máis xusta, igualitaria e próspera para todos os seus cidadás e cidadáns. Grazas. Moitas grazas, dona Nuria. Ten a palabra don Ramón. Reiteramos o de antes que estamos de acordo co primeiro punto, pero non co segundo. Por tanto, non sei, pedimoslle que o retiren. Non o retiran, pois absterémonos, porque tampouco, en fin, non é para votar en contra. Pero, xa digo, hai tribunais de xusticia, nas empresas hai uns protocolos, e non saben vostedes. Se non saben vostedes que as empresas teñen que cumprir, as empresas hai uns protocolos que as empresas, vostedes, o que pasa é que como nunca traballaron no sector privado non o saben. As empresas hai uns protocolos que as empresas teñen que cumplir. E os traballadores poden denunciar. E hai organismos creados xa para denunciar este tipo de situacións que vostedes están poñendo encima da mesa. Pero no ámbito laboral é así. Xa que só se restrinxen ao ámbito laboral. Senón, pois tamén, por Orcín, tamén xestionan este tipo de cuestións. Quero entender. Non só de violencia de xénero, senón este tipo de cuestións. E nada máis, que hai que reforzar os tribunais de xusticia e os mecanismos de denuncia que xa existen, de acordo? Para crear outros organismos que non se sabe nin quen van a ser, a xente que os leve, nin que competencias ten, nin que autoridade van a ter, isto é un brindis ao sol. Moitas gracias. Gracias. Don Daniel. Gracias. Agradezolle, señora Nuria, a concreción que acaba de darlle a esta proposta. A min, voulle ser sincero, pareceme boa idea. Pareceme boa idea, pero a min gustaríame volver á matización que fixen antes. Son partidario da simplificación administrativa porque isto sempre pois é unha problemática toda a diversidade de organismos que temos. A idea, xa lle digo, pareceme estupenda, de feito, pois ten contido, é unha proposta que ten contido, que está dirixida a algo en concreto, que é un órgano que, pois, quizáis podería valer para entrar dentro desa brecha que hai de igualdade laboral entre homes e mulleres, pero gustaríame pois, que se matizase aquí de algún momento que se cree algo, pero que sempre dentro da simplificación administrativa de que os órganos que hai, que se reforcen, pero que non se vaya a creación de máis órganos, non só no ámbito da igualdade, sino noutros ámbitos. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra don Roberto. Moitas gracias, señor alcalde. Sí, teño que facer un matiz antes de seguir aportando datos. Sí que é verdade que os postos de dirección nas empresas, eu traballo nunha empresa de máis de 3.000 traballadores, concordo co compañeiro Ramón, hai uns protocolos, cobran igual homes que mulleres con mesmas responsabilidades. Sí que é verdade que os postos de dirección das empresas grandes sigue habendo un veto ás mulleres que, por sorte, estáse correxindo, pero a igualdade de postos de traballo, polo menos nas empresas que teñan un meridiano tamaño,
hai uns protocolos e non realmente no mesmo posto de traballo o soldo é equitativo. Entón, sigo aportando datos á nosa argumentación. A Xunta de Galicia seguirá dando asistencia xurídica totalmente gratuita. Reforzarase de xeito significativo a Rede Galega de Acollemento, que incrementou na súa unha partida un 34% hasta 1,2 millóns. A atención ás víctimas será 24 horas os 365 días do ano nos 5 centros, un máis do que exixe a normativa, aos que se destinan 2,5 millóns. Apoiando as mulleres que queren emprender a través das axudas de fomento de emprendemento feminino, que en 2025 contan con 5,1 millóns, un 30% máis. Apoiando as mulleres que están en situación de especial vulnerabilidade, unha liña destinada ás entidades de iniciativa social para que se realicen programas que este ano aumentou o orzamento un 6%, ata 1,9 millóns. Como vemos, un enorme esforzo que se complementa aínda con outras medidas que non son menores e simplemente enumeramos. Líneas de apoios para AMPAs, unha para o programa de conciliación e outra para accións de promoción de igualdade e prevención da violencia de xénero cun orzamento de 1 millón. Apóiase ao asociacionismo feminino a través dunha liña de máis de 300.000 euros. Nesta parte do asociacionismo feminino cobra gran relevancia o traballo das federacións das mulleres rurais. Por iso se apoia con convenios de 100.000 euros anuais a cada unha destas federacións de provincias para a acción e conciliación e corresponsabilidade. Mencionamos todo isto porque cando falamos de igualdade hai que falar de feitos e non só de boas intencións. E como vostedes comentaron antes, momentos, normas ou leis que o Partido Popular votou en contra, teño que recordarlles que na lei da igualdade efectiva para homes e mulleres en Galicia que se aprobou no 2023, o Bloque Nacionalista abstúvose. Contén un título, o octavo, no que se fala do valedor do pobo, ao que se lle asigna a competencia de velar por a igualdade, o trato e oportunidades entre mulleres e homes e pola erradicación da discriminación por razón de sexo. Galicia, ademais dos correspondentes órganos de inspección, conta cunha valedora do pobo, que é o órgano independente que vela por defensa dos dereitos e liberdades contra a cidadanía, tamén nestas cuestións. Non teño nada máis que aportar. Deuse 3 minutos e medio, pero bueno, concedemos, restamos no seguinte. Dona Nuria, ten un minuto máis. Eli, perdón, si ten, corresponde a Eli, si. Sí. Vale, grazas. Tamén nesta liña que vostedes propoñen está a Oficina Estatal de Loita contra a Discriminación dependente da Inspección de Traballo e Seguridade Social, que ten como finalidade velar polo cumprimento de todo o marco normativo en canto a igualdade e pretende coordinar todos aqueles esforzos e recursos destinados a garantir a plena aplicación do principio de igualdade no ámbito laboral. En Galicia, o menosprezo ao papel da loita contra a igualdade comezou baixo a presidencia de Feijóo, suprimindo o Servizo Galego de Igualdade no ano 2010 e culminouno o señor Rueda quitándolle o rango de Secretaría Xeral ás políticas de igualdade, desligando as políticas de igualdade da loita contra a violencia de xénero, creando dos organismos distintos, a Dirección Xeral de Promoción da Igualdade e a Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero, e dando a entender que a orixe desta violencia non é o machismo, a ausencia de igualdade entre mulleres e homes. Este novo organigrama devólvenos a unha visión totalmente asistencialista, carente da necesaria abordaxe integral das discriminacións por razón de sexo. Fainos retroceder máis de 2 décadas na concepción das políticas de igualdade. Dende o Partido Socialista insistimos na necesidade da existencia dunha Consellería de Igualdade, garante da igualdade como eixo vertebrador da actuación do Goberno galego que, ademais, se estenda de forma transversal ao resto de políticas e áreas. Tamén apostamos pola creación de unidades de igualdade en todas as consellerías do Goberno de Galicia, así como a creación do Instituto Galego de Muller, organismo con que se conta no Goberno de España e na maioría das comunidades autónomas, e co que contamos en Galicia ata o ano 2010. Rematei, grazas. Moitas gracias a vostede. Corresponde ya a dona Nuria un minuto máis de intervención, non sei se... Sí, por favor.
Pensei que querías intervir, pero ao remate de... Non sei se o remate, é que non sei que me... No, que si queres O facer unha secretario proposta. que me pode contestar, porque eu quería propoñerlle, non sei se como concelleiro eu individual podía propoñerlle unha pequena emenda in voce para votar a favor da moción. Non sei se o podo. Os proponentes da moción serán os que Os que decidan. decidan un pouco. Nada, simplemente si poñer eso que dixen antes no segundo punto, que non implique pois que non implique maior dificultade administrativa, maior denlle vostedes a maior gasto. É dicir que di maior burocracia, sí, unha maior burocracia Entendo que é tradicional. e definir, pois redefinir o gasto, digamos que non sexa un gasto adicional dentro da estructura administrativa. Teñen vostedes a forma que... Difícil crear unha infraestructura sin gasto. Claro, que estamos de acordo. Non sei se me están falando, Están falando. No. Creo que deben decidir xa. Aceptan a emenda ou non? Claro. E burocracia tamén. Definir o gasto dun sitio no que non fai falta para outro, quero dicir. No que non fai falta. Quitarlle dar a de igualdade para destinar a outro. Hai pígrafo. Digo, Hai órganos inútiles, eso me refiro. Hai órganos inútiles que me parece máis útil este. Entón, pois que se redefina a burocracia, se redefina... Nos cuartos da Caixa Real da Casa Real de Defensa. Elon Musk, traemos a Elon Musk. Non sei, aceptan ou non. Ahora estamos na utopía. Hai outro pequeno detalle. Bueno, por favor. No, que decidan se aceptan. Eu estou preguntando, non. Si ou non, pois xa está. Non aceptan, pois votos a favor. No, ahora ten un minuto, falta un minuto. A idea de crear un órgano como unha valedoría, esta valedoría Defensoría do Pobo, a idea principal é a que o creara a Xunta, e a Xunta ten que definir cual é a composición deste organismo independente, de acordo? Cual é a súa composición e cuales serían as súas funcións, e ela sería competente para atribuirlle pois estes presupostos ou estes outros. Ora, cando se fan un plan destas características, teñen que ir asignados a unha partida presupuestaria. Gratuitamente non se fai, é que é imposible. Vale, e algo de burocracia tamén. O que trate como garante para que as brechas, sobre todo salariais, que se dan hoxe en día entre homes e mulleres, pois acaben desaparecendo, igual que se fixo, non se eliminaron de todo, pero en Finlandia, o que se están facendo en Portugal. Vale, por iso se crea a necesidade de crear este tipo de organismo. Nada máis, gracias. É só unha reflexión tamén pola miña parte. Falan vostedes de que en Portugal hai este tipo de organismo, pero falou de que estaba incorporado ou que correspondía ao cuarto plan de igualdade, pero existe como tal a figura da evaluadora ou como lle queiran chamar en Portugal da igualdade. Existe esa figura. Ou é o cuarto, claro, ou é o cuarto plan de igualdade que fixo que rachara esa fenda ou tal. Claro, ao mellor eso é o que habería que facer. Claro, ao mellor o que habería que facer é ese plan de igualdade ou como lle chaman en Portugal, pero vostede mencionou, eu pregunto, existe esa figura en Portugal? Ao mellor non fai falta para que se rache esa fenda salarial. Simplemente é unha reflexión,
pero é certo con este plan algo está incluído que vai salir. O mellor unha lei que obrigue, bueno, non sei, é lucubrar, ahora estou lucubrando tamén, pero sí que pregúntome se existe esa valedora ou esa figura como tal. Bueno, tiña a súa intervención de un minuto, por favor, ou xa fixo, vale. Pois votos a favor? Abstencións? Prosperou. Pasamos ao último punto en canto a mocións, que é unha moción do Bloque Nacionalista Galego, o punto que fai referencia á normalización do convenio de colaboración á Asociación Cultural Loro na Memoria. Ten a palabra o seu voceiro ou voceira. Dicir en primeiro lugar que, en relación tamén con algunha cuestión que plantexaba a portavoz do Partido Popular en anteriores puntos, non, que aquí houve concelleiras nacionalistas antes que estiveran algunhas das concelleiras hoxe actuais do Partido Popular, o señor alcalde dixo, Teresa Paz, podemos falar de Rei Rodríguez do Pazo, podemos falar de Susana García, que tuveron aquí, pues, algunhas delas desde o ano 95, vale, pero entón hai que decir que parece que apareceron vostedes como adalides de tal, vale, gobernando non, gobernando sí que desde no 15 tamén nós, pero quero dicir que nós tuvemos representación desde o ano 95, neste caso tamén femenino, como acabo de dicir, e Ángela, que creo que coincide no tempo con vostedes. Depois, o que recibo por todo do Partido Galego, que parece que nos ten que explicar el como funciona a empresa privada e os mecanismos que hai na empresa privada, parece que só vostede traballa na empresa privada, vale, xa está, non vou entrar en máis cuestións, non vou gastar máis tempo en este tipo de cuestións, simplemente un pouco por matizar. Con respecto a moción que nos ocupa é unha moción para a normalización do convenio de colaboración coa Asociación Cultural Loiro na Memoria, é dicir que, esta Asociación Cultural desenvolve, e así o leva facendo desde hai anos, unha importante actividade dinamizadora na súa parroquia no Concello en xeral, fuxindo de comparativas, a labor é tan destacada que se suma o traballo do resto do tecido asociativo local, posiblemente non chegue ao nivel das súas achegas, e non estou exagerando, simplemente é unha cuestión que se pode visualizar no día a día no traballo que desenvolven. Se temos en conta os tempos da pospandemia, cando neste Concello non se movía unha folla, véxase, como exemplo a actividade cultural municipal, ou escaso ou nulo traballo levado a cabo polo resto do tecido das asociacións neste ámbito, a Asociación Cultural Loiro na Memoria puxo en marcha innumerables actividades, cursos, actuacións musicais de grande importancia, concertos, cinema, etc. E o seu traballo estaba anos luz do realizado polo resto do tecido asociativo, incluído, ás veces, a propia institución municipal, sobre todo en ese período da pospandemia, cando era cero, cando non se contestaban as preguntas da oposición, cando non había traballo cero. No ano 22, pois, actividades como o Son da Carballeira, con 13 concertos no verán, vale? Con actividades, concursos de guitarra, concursos de zumba, de pilates, de baile latino, dos 7 días da semana, non exagero nada, si digo que en 3 había actividades fomentados por esta Asociación Loiro na Memoria. Véxase teatro, véxase concertos, véxase cinema, véxase, distintas actuacións musicais de determinados grupos que despois, en moitos casos, pois, o propio Concello tamén os contratou no futuro e ese que se denomina alcalde da cidade, pois tamén os chegou a contratar abaixo na cidade de Ourense. Por tanto, un traballo importante. Hai anos asinouse un convenio de colaboración con esta institución e a Asociación Cultural Loiro na Memoria que incluía, entre outras cousas, visitas guiadas ao Museo Etnográfico de Loiro e o seu mantemento. Este convenio estipulaba o abono dunha subvención de 4.000 euros con cargo a partida do propio orzamento municipal e non entendemos que esta se reduza a 3.000 durante a pandemia e que no último ano só se abonen 1.500, cando o convenio sigue vixente aos 4.000 euros anuais. Non concordamos con este proceder cando a propia institución está a incumplir os convenios que asina co propio tecido asociativo. O inmenso traballo que leva esta asociación e non queremos que haxa problema a hora de xustificar gastos para acceder á subvención completa. De ser necesario, sería preciso contactar coa propia directiva para que podan repor esas facturas ou podan presentar as facturas que sean pertinentes e que se adapten ao establecido no convenio. O convenio especifica que as actividades deben ser culturais, non entendemos que
facturas que di que se rexeitan vinculadas ao Camiño de Santiago, que son actividades absolutamente culturais, non? É dicir, que as facturas non deben limitarse exclusivamente a cuestións etnográficas, a cuestión de mantemento do Museo Loiro na Memoria, senón que establece tamén para incluir con outro tipo de actividades culturais, non? Bueno, que serían para cubrir ese tipo de actividades que, como digo, poñen por riba da mesa esta asociación ao longo do ano. Por lo tanto, non parece procedente modificar os criterios de validez das facturas e que se realicen cambios no propio convenio asinado entre a institución e a asociación. O convenio, tal como está, debe seguir sendo válido e aplicarse como foi acordado, mentre non se modifica oficialmente. Por esos criterios neste convenio deben ser mantidos. Entendemos que se a propia asociación se registran solicitudes coas demandas antes reseñadas, hai que solidarizarse con estas propostas e consideramos que sean justificables os cambios e non consideramos que sean justificables os cambios do parágrafo anterior. Existe certo malestar, ou un gran malestar, reseñamos aquí, na directiva de asociación por estas cuestións mencionadas, se non se establecen mecanismos para garantir o cumprimento do convenio de colaboración e que accedan á totalidade da subvención que lles corresponde, o traballo desta asociación pode verse afectado e que, polo tanto, poden plantexarse mellor non continuar coa atención do museo, non continuar co traballo, co gran traballo a nivel cultural que, como dixen, están reseñando e que é un museo que entendemos que é un museo que se creou nesa etapa do goberno donde participou tamén o BNG co PSOE do 15 ao 19, onde se puxo en marcha ese Museo Etnográfico de Loiro, o Museo da Gaita de Fole, onde se puxeron en marcha determinadas cuestións de importancia. Recordo, remato a segunda intervención, gracias. Gracias a vostede. Tenga a palabra don Ramón Padrón. Ben, contestarelle a esta moción na segunda intervención. Vou a tratar de explicarlle, para que vexa as cousas desde outra perspectiva, o da brecha salarial. Porque, como vostedes falan, deixano aí en concreto, parece que a xente que non entende. A brecha salarial significa que unha persoa ten un posto, adxudicanlle un posto menor que a outra persoa, por eso cobra menos. Non que este co mesmo contrato non pode cobrar menos, porque senón o empresario está cometendo un delito. Ese delito hai que denuncialo. Esa persoa ten que denuncialo e ten os mecanismos para denuncialo. E a creación dunha veladoría non é garantía de que esa persoa vai a denunciar, porque moitas veces non se denuncia por medo. Eu sufrín tamén a brecha salarial. Cando deixei a universidade me puxen a traballar no oficio que aprendera, traballei durante 2 anos, logo puxenme de autónomo. Tamén sufrín a brecha salarial, porque eu era un oficial de primeira, pero o xefe puxome de peón. Cobraba menos que os oficiales, pero puden denuncialo, e xa daquelas podía denuncialo, porque xa se cometía un delito, porque a lei garante que todos teñen que cobrar o mesmo, a facer por o mesmo traballo. Sin embargo, estuve encalado, porque calei, pero o ter unha veladoría non significa que eu fora a denunciar a veladoría esa. Entende? Calei, e despois, cando tuve que renovar, pois, dixen ao xefe que non era ese o soldo, que tiña que cobrar, o sea, a capacitación miña. Pois, iso é o que hai. E a xente que está, os empresarios que están cometendo delitos, pois hai que denuncialos. E a veladoría, o único que vai a significar é duplicidade, máis gastos, cando xa hai os mecanismos legais, hoxe en día, para romper esas brechas. Pero é unha brecha que non é por o mesmo posto que cobre menos unha muller que un home, senón que é na contratado nunha categoría inferior. Moitas gracias. Don Daniel. Nada, moi breve. Entendo que vostedes non querrán decir no texto desa moción que temos que facer diferencias ou evaluar unhas facturas que non evaluamos nós como goberno, que senón que evalúan os técnicos, as facturas que son subvencionables ou non. Entendo que non pretenden decir eso, non? Esta sí, esta non, isto non é decide do goberno, non? Entón voume remitir o que diga a compañeira de goberno Ana Peleteiro. Moitas gracias. Ten a palabra, neste caso, o Partido Popular. Grazas, señor alcalde, boa tarde de novo. Señor Xarín, dende que tivemos en riba da mesa esta proposta, a verdade é que lle podo asegurar que lle levo dado moitas voltas a toda a exposición de motivos que vostede nos plantexa. E dígolle que lle tiven que dar moitas voltas porque, mire, este é un área que dentro deste grupo me toca defender a min, pero é que, ademais, teño un vínculo familiar ca localidade de Loiro, e vostede fala aquí deste museo etnográfico. Bueno, mire, hasta que punto
tanto na parte de arriba como na parte de abaixo existen fotos vinculadas á miña familia e incluso na parte de arriba bastantes obxectos que pertenecen, pois, como digo, a esta familia. Pero dígolle que tiven que darlle moitas voltas porque lendo toda esta exposición de motivos coincido co tremendo traballo e o enorme esforzo que está realizando para coa cultura de Barbadás esta asociación Loiro na Memoria. Por unha banda, se me cingo a todo o que vostedes expoñen aquí, pois non sería moi parcial. Pero na miña condición de concelleiro en Barbadás tamén teño que mirar polo resto do tecido asociativo cultural do municipio. Non me podo cinguir aos meus únicos desexos e aos meus vínculos, senón que teño que velar porque se cumplan os dereitos de todas as asociacións culturais. Eu supoño que a concelleira, dona Ana, dará debida conta do porqué determinadas actividades que está a desenvolver esta asociación e que si pudo justificar se botaron para atrás. De todos os xeitos, existe un procedimento administrativo no que si se determina ou se ve algún tipo de defecto nesas facturas ou no procedimento, deberíaselle notificar en prazo a esta asociación ou a calquera outra para que pudera xustificar o porqué non chega realmente ao que establece o propio convenio que fala aquí o BNG. Pois nesas voltas, en ese sentido de parcialidade que debemos ter, e máis, incluso hai aspectos que nin os propios meus compañeiros de grupo coñecen e que vou a pasar a determinar agora, porque os viñen matizando a última hora, incluso esta tarde antes de entrar aquí no pleno. Para ser ecuánimes con toda esta exposición, eu voulle trasladar algunhas propostas que poderíamos encaixalas como enmendas de sustitución para que vexan, incluso xa digo, os meus compañeros tamén terán que determinar se así o consideran, se son axeitadas ou non. Ocúrreseme que todas as asociacións, todas as subvencións que se otorguen ás asociacións culturais do municipio se realicen de forma homoxénea e utilizando o procedimento xeral de concurrencia competitiva, como deberá ser. Para elo teránse en conta os criterios de dinamización, repercusión e divulgación que reduden de xeito significativo na cultura da localidade, establecendo un límite de achega por actividade e aumentando a bolsa existente na actualidade, porque se están a queixar as asociacións que é moi pouco importe eses creos, se non corríxame, eses 7.000 euros a distribuir. Entonces, esa sería unha das propostas. E logo, habería que darlle o encaixe legal oportuno, establecer, porque, señor Xarín, vostede fala aquí de algo moi importante, e é que tamén se lles permita participar a estas asociacións culturais á concurrencia competitiva, a máis daquilo que teña vinculado ao propio convenio. Pois ocúrreseme establecer un procedimento complementario para contribuir económicamente non cas asociacións, senón coaquelas actividades de marcada repercusión e interés cultural para Barbadás que poidan realizar estas ou outras asociacións, especialmente... Ten que rematar. Sí. Estredouse bastante, ademais. Pois continúo con este segundo Bastante. punto na seguinte exposición. Nada, moitas grazas. Por atender a outra cuestión. Dona Ana, por favor. Grazas, alcalde. Boa tarde a todas e a todos. Quixera comezar a defensa desta moción pondo en valor o traballo cultural e a actividade dinamizadora que a Asociación Cultural Loiro na Memoria ven desenvolvendo dende hai anos ata a actualidade. Efectivamente, dende o ano 2019, o Concello leva asinando un convenio de colaboración con dita entidade cultural. Dito convenio en ningún momento deixou de ser efectivo, xa que no pasado 2024 foi incluído nos orzamentos e tamén foi executado. O anexo de subvencións en 2024 non sufriu modificacións algunha e reserváronse así 3.000 euros da partida orzamentaria para este fin. Estamos a traballar nos orzamentos para 2025. Desexo que estes novos orzamentos respondan e cumplan como en anos anteriores. Isto supón un exercicio de responsabilidade pública que implica planificar os recursos do noso Concello. Ben, chegados a este punto, debo lembrar que os recursos do Concello teñen que saír de algún sitio. A maxia neste asunto non funciona. Cousa que o BNG parece olvidar vista a súa postura respecto aos ingresos do Concello. Quero deixar claro que a xustificación
desta e de calquera outra subvención é unha cuestión estrictamente técnica e administrativa e nada ten que ver cunha decisión política, senón co cumprimento da lei. Unha cousa é a decisión política de fixar un importe no orzamento, que si se fixo. E outra, ben distinta, é que as circunstancias no ano 2024 que teñen que ver co funcionamento da beneficiaria, neste caso a Asociación Cultural Loiro na Memoria, e non co Concello, impidan otorgar o importe completo. Alabamos e respetamos a actividade que Loiro na Memoria realiza como asociación cultural, pero ás veces non cumplen total ou parcialmente coa finalidade subvencional que exixe a lei, e hai feitos que o poñen de manifesto. Moitas grazas. Moitas gracias. Don Serafín. 3 minutos. Ben, reiteramos, como dicía, a necesidade de chegarnos a acordos que permitan a viabilidade a continuar a viabilidade da atención do Museo Loiro na Memoria e que continue a cargo desta asociación cultural, como ben dicía. É preciso sentarse a negociar ca propia asociación cultural, revisar ese convenio, se é necesario, que pasara de 4 a 3.000, perfecto, pero que se manteña nos 3.000. Quizás sexa... Aquí, cando me refiro a que reciban unha subvención exclusiva do Museo de Loiro e que despois puideran participar na concurrencia competitiva, non estamos pedindo eso. Estamos dicindo que parece que se recibiran unha subvención pola atención do museo e despois non tendo convenio participaran na concurrencia competitiva, obterían máis de 1.500 euros. Parece. Non está pedindo BNG isto. BNG está pedindo que se cumpla correctamente o convenio. Se antes era de 4, de 4, e se era de 3, de 3. 3.000 euros ano. E que ese diñeiro se posibilite cas facturas pertinentes á propia asociación. Non é... Aí aquí podese entender que nos pretendemos que vayan á concurrencia. Non, decimos que se fosen á concurrencia e con algo para a atención do museo recibirían máis de 1.500, lógicamente. Bueno, cuestións como esta da cesión por escrito do propio espazo que ocupa o Museo Etnográfico, a propia Asociación Cultural, teñen que estar na xenda do propio Concello. Hoxe entendemos que non hai nada ao respecto e son eles os que están cumplindo este cometido, polo tanto, tampouco, aínda que non figuren nos acordos, non vemos nada raro en que efectivamente se lle poda facer algún tipo de cesión por escrito con unhas condicións lógicamente determinadas. E, bueno, acabo de explicar o 2.500 euros, pero non é que me vaya a eso, sino que realmente o que pretendemos é que se cumpla concretamente o convenio. E, bueno, neste sentido, optar a concurrencia, recibirían esa subvención maior. Entón, o acordo da propia moción vai nese sentido. O Concello de Barbadás dará cumprimento estricto ao convenio de colaboración asinado no seu día ca Asociación Cultural Loiro na Memoria, incluindo o importe da subvención establecido no mesmo. Remato. E se aí remata ese acordo. Se antes era de 4, de 4, e se se asinou de 3, que sexan os 3.000. Pero que teñan acceso a eses 3.000 e que non que se lle entreguen simplemente 1.500. Tamén pregunto porque se efectivamente parece que, non sei se reduciron tamén os convenios co resto das asociacións onde estaban establecidos, vexase Fombal ou vexase outro tipo de asociacións deportivas do Concello, que tamén tiñan un importe determinado. Non sei se simplemente a reducción se fixo ca Asociación Cultural Loiro na Memoria ou foi algo que se estendeu ao resto do tecido asociativo, porque me resultaría curioso en todo caso que só se fixera con esta asociación, non? E, bueno, non é que, repito, o portavoz do Partido Popular, non é que iramos ou que o BNG se posiciona que participe na concurrencia, sino que a proposta que se establece, o que ven na exposición de motivos é que, indo a concurrencia, posibilitándolle indo a concurrencia, se non poden co convenio, e con algo que recibiran de atención ao propio museo, recibirían máis diñeiro dos 1.500 que recibiron este último ano. Entón, non pedimos eso, nos pedimos que se establezca que
cumpla o establecido no propio convenio. Bueno, dice a portavoz Ten que rematar tamén se excedeu no tempo. Vale, pois remato no minuto final que me queda. Gracias. Gracias. Ten a palabra don Ramón. Moitas gracias. Mire, leva 8, 9 ou 10 minutos falando, señor Xerín, Serafín. Eu ainda non me enterei, presentan a moción, ainda non me enterei do que é o que pasa. Porque vostede non vai ao medio da cuestión. O acordo é: o Concello de Barbadar dará cumprimento estrito ao convenio de colaboración asinado no seu día coa Asociación Cultural Loiro na Memoria, incluindo importes da subvención establecido no mesmo. Eu, como vostede, tran esta moción, supoño que non lle van dar os cuartos que asinaron no convenio. E eu ainda non me enterei por qué. O sea, que lle dan menos, non? É porque lle dan menos, cando o Concello está obrigado a dar os cartos que se asinou nese convenio. E eu aquí ainda non me enterei por que lle dan menos cuartos. Que é o que pasou? Vostede leva 9, 10 minutos falando, son vostedes os que tran a moción e ainda non nos dixo por que non lle deron os cartos completos. Debería vir aquí na exposición de motivos. Solo se pagaron estas facturas. Estas non nos las pagaron. Cando non las tiñan que haber pagado. Por que? Era por isto, por isto e por isto. Entonces, falou aquí 10 minutos e vámonos para casa sin enterrarnos porque non lle pagaron os cartos todos a esta asociación cando hai un convenio firmado. E vostedes, xa digo, son vostedes os que presentaron a moción. Son vostedes os que teñen que poñer aquí encima da mesa porque non se lle pagou ese diñeiro. E aquí iba destinado ese diñeiro. Don Daniel. Gracias. Bueno, para explicar a Ramón, pero tamén a xente que nos ve. O convenio non se incumple. É dicir, o convenio está vixente e non se incumple. O que non se dá todos os cartos estipulados no convenio, hai por aí algún chisme aberto, todos os cartos estipulados no convenio porque as facturas que se presentaron non son acaídas ao obxecto do convenio. É tan fácil como eso. Entón, si, por exemplo, temos un convenio cultural para xestionar, pois eso, actividades culturais, para xestionar, pois, o Museo Etnográfico, que insisto, como dixeron todos os grupos, fa unha labor cultural moi boa, pero que non se pode, pois, xustificar, por exemplo, bebidas. Non? Entendo que todos entendemos que non se debe xustificar. Entón, aí está, se xustifican os 4.000 euros conforme a norma, os 4.000 euros entran. Entón, vostedes están defendendo, por iso decía na miña primeira intervención, non defenden, por favor, que se paguen facturas que por unha decisión unilateral do Grupo de Goberno, porque non, porque estas facturas foron analizadas no Servicio de Intervención e Tesorería e non eran obxecto do convenio, ni máis ni menos. Perdón. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. A ver, o que está claro é que a asinatura de un convenio non é patente de corso para saltárselo a la torera. Haberá que cumplir cos requisitos que se marcan e haberá que xustificar as facturas. Si se pasa por os técnicos municipais e esas facturas non se xustifican debidamente, pois non podemos alterar os requisitos establecidos para elo. Entón, eu por iso os chamo a que pensen nesta proposta, porque vostedes sí que falan do espacio do Museo Etnográfico, pero miren, o Museo Etnográfico leva anos pechado. Únicamente a demanda dunha persoa que pasa por elí ou dunha familia que se lle ocurre chegar no Brao e velo, chama un número de teléfono que figura da porta e o presidente da asociación vai abrir. Pero leva anos pechados. Entonces, meter aquí o tema do mantemento cunha concurrencia competitiva, non. Eu chamos a que pensen no que lle estamos propoñendo desde o Partido Popular. Concurrir todas as asociacións culturais do municipio de xeito competitivo, cas achegas que se establecen nos propios orzamentos, e logo o que estaba dicindo, que se estableza un procedimento complementario dentro do Concello para subvencionar aquelas actividades, non asociacións, actividades que repercutan directamente na cultura e poñan en valor esas localidades. Precisamente porque sí, hai asociacións que realmente fan un traballo máis abultado ao longo do ano, sea o caso de Loiro na Memoria, e entonces, como último acordo, pois sería revisar xunto con estas asociacións os convenios en vigor para efectivizar estes acordos. Dona Ana, na súa intervención o que está claro é que falta algo, falta diálogo entre o Concello e estas asociacións culturais. Eso está claro.
porque senón, primeiro, a asociación non achegaría facturas que non se axusten aos criterios e tamén se lle podería dar a oportunidade, como falaba antes, atendendo ao procedimento administrativo, de subsanar estes erros. Eu invito, señores do BNG, a que pensen nestas propostas que lle facemos e probablemente, se llas trasladan á Asociación Cultural Oiro da Memoria, se vexan económicamente máis beneficiados. Moitas grazas. Bueno, vou a tratar de, nestes 3 minutos, dicir todo o que me gustaría. Do Manuel, gustaríame dicirlle que e informar ao resto do plenario que ao longo de 2024 tanto o Concelleiro de Turismo máis eu celebramos varias reunións con membros da Asociación Cultural Oiro na Memoria, presidente, secretario, fixemos varias visitas ás instalacións tanto do Museo Etnográfico como a sala contigua do velorio que se sitúa a carón do velorio e que se usa como local de reunións, actividades, etc. Sempre coa intención de mellorar e facilitar o bo funcionamento e ofrecer o mellor servizo á veciñanza de Loiro e todos aqueles que participen da súa programación. Ben, cando me di que a partida orzamentaria de subvencións por concurrencia competitiva é baixa, concordo con vostede. Reduciuse de 10.000 a 7.000 na época de pandemia e estamos a traballar nos orzamentos de 2025 e a intención é de tratar de recuperar polo menos esa partida. Pero iso é un desexo, porque temos os presupostos, os orzamentos contan coa aprobación do grupo de goberno completo, vale? De todos os grupos políticos. Que máis? Esta información de si 7.000, 10.000 ou si outras asociacións, tanto veciñais como a Fonval, como a Nova Fronteira, incrementaron ou diminuíron a partida orzamentaria, están nos orzamentos que aprobamos todos. Eses datos coñecémolos todos. E non se modificou no mínimo a cuantía. Outra cousa é que cada asociación o xustifique, díxeno. Creo que ben claro que é unha cuestión técnica e administrativa. Entón, non vou a pôr en duda o traballo e a labor da interventora, de tesorería e de secretaría, que non vou a pôr en dúbida ese traballo. E, por último, os convenios don Serafín renóvanse ano a ano. O que se asinou no 2019, eso non é palabra de Deus. Renóvanse ano a ano. E están de acordo tanto a alcaldía como a asociación coa que se asina dito convenio. Pódense modificar, pódense introducir cambios, adaptarse ás novas circunstancias do Concello, da asociación e da finalidade do convenio en sí mesmo. Creo que respostei todas as preguntas e despois nada, simplemente decir que o grupo de goberno quere deixar claro o noso desexo de seguir colaborando con esta e con calquera outra asociación que dinamice cultural e socialmente o noso concello, porque eso sería enriquecelo. Grazas. Pois debe. Bueno, dice o portavoz do Partido Galego porque se dá menos cantidade. Bueno, porque hai facturas que efectivamente se rexeitaron. Algúnas de ferretería, que son vinculadas tamén ao propio mantemento do propio museo. Hai facturas que se rexeitan. Ou facturas vinculadas a actividades como pode ser o Camiño de Santiago, que son actividades culturais. Hai cuestións que se rexeitan. Aí o que si concretamos ou que si acordamos mantemos que efectivamente se hai facturas que se rexeitan e dado que a Concelleira responsable da área di que se reúne ca propia directiva da asociación, hai que, aparte, o BNG non cuestiona aquí o traballo da señora interventora nin da fiscalización das facturas, etc. Se hai facturas que non teñen encaixe, non terán encaixe, pero habrá que falar ca propia asociación para ver se efectivamente pode repor outro tipo de facturas que lle permita chegar ao establecido no convenio. E eu creo que eso, efectivamente, non se fai. Como se facturas de bebidas, non me consta que haxa facturas de bebidas, pero, bueno, en todo caso, non me consta. Constame o que acabo de dicir. Nada, que levanos pechado, non está unha persoa ali no día a día traballando, vale, pero pechado non está porque hai un teléfono de contacto e hai unha atención por parte da directiva. E non vamos a aceptar, non vamos a aceptar ningún tipo das propostas que fai o Partido Popular. Vale, o acordo é o que establece a moción. Gracias. Ben, se non quedou claro, vou non aclarar eu. Vamos a ver. As facturas, o tope máximo do convenio son 3.000 euros. Neste caso, nesta ocasión, 3.000 euros. Pero teñen que xustificar
que as facturas que se aportan coinciden co obxecto do convenio. O obxecto do convenio ten un nome determinado e concreto. Determinado e concreto. E o convenio está aí para podelo ler e revisar. Si o gasto non se axusta o que indica o convenio, non o vai autorizar a señora interventora e o Departamento de Intervención. Vou por un exemplo. Fiesta mexicana. Non sei se é o caso ou non é o caso. Se se aporta unha factura dunha festa mexicana, pois eso non ten nada que ver co obxecto do Museo Etnográfico de Loiro. Estou, non sei se é o caso ou non é o caso. Estou falando dun caso hipotético. La fiesta mexicana non tiene nada que ver co obxecto do convenio, nin ca potenciación do Museo Etnográfico de Loiro. Entón, que hagan actividades e que se presenten facturas acordes á actividade que está no obxecto do convenio. Ni máis ni menos. Despois, esas facturas teñen que estar visadas de xeito seguinte, asinadas por parte da persona que expide a factura ou da entidade, nese caso con selo, e que indique pagado. Ou no caso de que haxa transferencia, coa transferencia en sí. Non é máis requisito. O requisito esencial é que se cumpla co obxecto do convenio. Non hai máis. Entón, creo que queda claro o que estou dicindo. Que as facturas non se axustan, cando se rexeitan facturas non se axustan ao obxecto do convenio. Pódense ver en intervención. Non é un debate, Ramón. Eu simplemente quero que quede claro que é o que vamos a votar. Que é que vamos a votar? Que pregunte a don interventor. Que vamos a votar? Que se cumpla o convenio ou que paguemos as facturas esas que se reciban? Contesto. Porque eu quero saber. Porque se é que se cumpla o convenio, eu voto a favor. Claro. Pero se vostede o que pretende é que vote que se paguen as facturas que foron receitadas por intervención, non. Que se cumpla o convenio. Que se cumpla o convenio. Claro, pois o convenio sí. Non, el pide, é a que fai a pregunta. Técnico deste concello que receitaron as facturas está dicindo que as aprobe, que se paguen, tamén explíqueme vostede. Pois quedou claro xa. Votos a favor. Abstencións? Ben, con isto queda vista parte resolutiva. Pasamos á actividade de control, xa teñen vostedes a documentación, e agora, bueno, rogos e preguntas. Don Ramón. Don Ramón, nada. Bloque Nacionalista. Sí. Bien. Sí, vou. A ver, registrarei nas mañá telematicamente se non tuve a posibilidade de facelo. Son 4 cousas que poño mañá na sede electrónica para que queden registradas. Bueno, en principio, hai unha que é vinculada pois cun camiño que comunica o lugar da Calca a parroquia de Piñor, que despois de deixar atrás a autovía A52, atópase unha arqueta rede de saneamento que liberou recentemente grandes cantidades de residuos, toalliñas, compresas, etc. Entendemos que se levaron actuacións en este tramo da rede para solucionar estas deficiencias, entón solicitamos información relativa ás xestións realizadas para a restauración da rede de saneamento no mencionado camiño e a concreción de campañas de sensibilización entre a veciñanza do Concello para disuadir determinados comportamentos inadecuados no que se deita a rede de saneamento municipal. E aquí se poden ver fotos onde se ve pois, todo o circo que veu por ese camiño abaixo, con a cantidad de residuos que veño de reseñar, vale? Sei que está resolto, pero que se, concretar estas cuestións que se plantexan aquí. Despois, outro dos temas sería vinculado pois á área recreativa do Comón en Piñor, non? Donde se produciron algúns desperfectos na coberta de estrutura do habitáculo que cubre os bancos, polo tanto, ademais de cuestións estéticas, resulta necesario actuar nas travesas para evitar posibles incidentes non desexados. E aquí se pode ver, pois tamén, esa especie de cobertura dos bancos, donde xa hai travesas de madeira que desapareceron e hai provisionalmente pois pilares metálicos e o teito pois todo absolutamente levantado e destrozado, por lo tanto hai que acometer as actuacións pertinentes para pôr en valor de novo esta área recreativa. E despois falo tamén de que sería conveniente pois incorporar elementos biosaludables para ampliar
co fin de ampliar as funcións. Entón, a solicitude vai nese sentido. Restauración da cuberta e instalación de 5 ou 6 elementos biosaudables para desfrute de veciñanza que pasea pola tarde por estas lugares. Ben, despois, algunha cuestión máis vinculada pois a Rúa Calzada Romana entre os Carrís e as Quintas, pasando a Ponte Bagoi. Ese tramo de rúa está bastante cheo de fochancas, unha iluminación ineficiente, polo tanto, aínda que hai que proceder a incluir e a reparar ese firme, e despois a iluminación tamén ao respecto da posible poda de árbores, un pouco de limpeza, porque aí hai digamos, determinadas farolas que están moi rodeadas de vegetación e que, polo tanto, ca pertinencia e o cuidado pertinente hai que facer unha limpa que permita que esa iluminación sea efectiva. E despois tamén o tronco de varios piñeiros que xa temos tamén ali nesa zona, no Regato do Muiño, xa temos denunciado en varias ocasións na presa e nas fervenzas do Pisco no seu día, e hoxe tamén detectamos ali este tipo de cuestións. E despois, a última, e remato, sería vinculada tamén a suba das facturas de Viacua, donde, hai determinados recibos de veciñanza que pasan, o famoso taxazo que denunciamos aquí no seu día, pasan de 13,33 euros en ese bimestre, esa factura, a 26,66, justamente o doble na factura de Viacua, na factura de auga, pois incluen esta factura, e que entón aí hai que ver tamén, a solicitude irá no sentido de ver a veciñanza que tipo de subvencións ou, digamos, beneficios pode ter na factura, aquela veciñanza que está acollido ao quinto colector, aquela veciñanza que ten os colectores para composterios individuais nas súas parcelas, e que, efectivamente, entendo que iso ten que haber, beneficios tamén para a ciudadanía, e que mañá, como digo, registrarei. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Dona Nuria. Que había que meter aquí. Mira, entre a Rúa Ermida e a Rúa Besadas hai dúas fochancas xigantescas, vale, hai moitas pequenas, pero dúas xigantescas. Entón, mientras non se falte a rúa, a ver se podedes polo menos solucionar estas dúas, que algún veciño con boa vontade tampouco con area, pero bueno, durará o que dure. Vale, gracias. Gracias. O Partido Popular. Quen empeza? Empezamos por os rogos, porque debo ser o único que trae os rogos do grupo. A ver, un rogo sería veciños da Rúa San Bernabé, estánse queixando, sobre todo aqueles usuarios de cadeiras de rodas, especialmente cando se utiliza a Casa da Cultura, cando hai eventos, cando hai espectáculos, sí que temos unha praza para o aparcadoiro de persoas con mobilidade reducida, pero non temos un rebaixe na beirarrúa que lle permita acceder cas cadeiras de rodas. E incluso os que transportan equipos de sonido e determinado material dos escenarios non poden subir cómodamente cos carros, e con moito peso costaller moitísimo. Terían que ir por un rebaixe que hai un pouco máis adiante de acceso aos garaxes, e entonces tanto veciños como usuarios da Casa da Cultura estanos a solicitar un pequeno rebaixe na beirarrúa para que se poda acceder cómodamente. Eso creo que é algo doado de facer e que sí repercutiría moita xente. E logo tamén teño outro rogo, pois que a bandeira galega na pista de skate, non sei que pasa que non está, pois que se poña, que se este pendentes de onde hai, non está a bandeira. Xa leva varios días sin estar a bandeira galega no mástil da pista de skate. Entón, rogamos que se repoña. No, pois eu a verdade que paso todos os días por ali Pois dos sí, veces xa leva varios días. e observo, pero non digo, iso é escapar. Bueno, o rogo ia nese sentido, que se repoña a bandeira, que se este un poquinho alerta, porque, a ver, roubar ali unha bandeira, pois hai que acceder de un tipo de xeito, non? Non. Que acordo. Vale. Preguntas? Perdón, sí. Espera, que estaba Luis antes, que o pediu el. Pero da igual. Bueno, hai unha casa que caiu na Rúa do Quinto, no Requeixo, creo que xa está en marcha os propietarios, ao final se localizar.
Entón, para que está en forma que se vigile para que lo antes posible se libera. Por lo que sigue un informe, porque está ocupando unha zona moi necesaria, non vai onde aparcar. Don Luís. Boas tardes a todas e a todos. Nada, temos un rogo, e aquí tamén do pobo en Barbadás, lle o arranxo das unidades do Museo da Gaita, aquí no noso pobo. Tense actuado, iso é certo, en pintar as paredes, pero volve a aparecer. Entón, o caso é que hai unha terraza, e a terraza, pois, supoño que habrá que impermeabilizala. Por iso rogamos que o antes posible que poderan acometer esa impermeabilización ou tal, porque senón estamos todos os anos, vamos ter todos os anos que pintar, é un gasto que vai ser innecesario, porque se non arreglas o problema de base, van seguir aparecendo esas unidades do Museo da Gaita, sen problema. Responde ti. Boas noites a todos. Xa che resposta ahora mismo. Estamos elaborando unha memoria precisamente para acometer a obra de impermeabilización. É un montante bastante elevado e entonces evidentemente non o podemos facer de hoxe para mañá, pero vamos, estamos precisamente ca idea de impermeabilizar eso, porque como tú moi ben dis, de pouco vale que pintemos se a auga sigue entrando, pois tal. Estamos nelo e é unha das cousas que eu quero facer cuanto antes. Perfecto, por formas, mientras non deixe de chover e veña un tempo estable, tampouco se pode acometer eso. Gracias. Creo que Victoria quería respostar tamén. Bueno, pois aí está. Preguntas. Bueno, poderlle responder a Serafín que coincide que, bueno, que esa avería foi solucionada entre a cal e Piñor, e que coincide, é unha coincidencia, pero é sí que estamos traballando nunha campaña informativa para que se faga un uso inteligente, por decirlo finamente, das toalliñas. Pero, bueno, é unha coincidencia. Quizás se fixo antes, noutra ocasión tamén, que non lembres mal. Preguntas. Teño dúas preguntas relacionadas co desfile do Entroido deste martes pasado. Por que o cuarto premio de carrozas quedou baleiro, doña Ana? Respostarille por escrito. Porque hasta onde nos temos entendido, foi vostede mesma quen lle dixo ao chofer da carroza que se anotara como carroza e non como comparsa. No. Eso foi o que nos dixeron. Sí. Estou liberada do meu traballo o xoves pola mañá e estou a pleno rendemento na casa con historias. Vamos a ver, por o visto con bastantes persoas que participaron. Non é un debate, é pregunta. Poña por escrito e responderase. Detalla as preguntas e responderase. Que cambien a forma de inscripción. Doña Nieves, Así de eu sencillo. sei a resposta, non a vou a dar. Xa que presente por pregunta, por escrito, perdón, e darase a resposta. Pregunte todos os detalles, como se quere saber quen diu a resposta en cuestión, se que hai. Daráselle cumprida a resposta. Pero non é un debate, é pregunta. Pregunta. Sí. O que sí me gustaría aquí aclarar en pleno é que un teléfono que lle podo decir quen atendeu esa chamada telefónica, pero un teléfono pode ser, unha chamada pode ser respostada incluso por persoal de prácticas que temos moitos alumnos traballando en distintas seccións do departamentos do Concello. Agora ben, sempre a base última legal son as bases publicadas en redes na páxina do Concello e iso é ao que se remitiu o xurado e o fixo moi ben. Grazas. As bases son moi clariñas, absolutamente claras. E vostede pode ler. 10 persoas. Creo que dou pista. Creo que lle estou dando a pista. Había 10 persoas? Pois, entón, se sabe as bases, a que a conclusión vostede estive no desfile pudo haber visto tamén a resposta, por decirlo de algún xeito. Vale. Algúna pregunta máis? Pero as bases están aí para ser leídas. Para ser leídas. Algúna pregunta máis? Sí. Por favor.
Vale, no sé si me va a contestar ahora, si no las metemos por escrito. La primera pregunta creo que todas la sabemos, pero creo que a colación del carnaval, pues creo que va, es el jefe de seguridad de este concello, creo que es usted, señor alcalde, si no me equivoco, el jefe de emergencias de este concello. Y solamente quiero hacer las siguientes preguntas. ¿Quién tiene la competencia en la U540? Cuando hubo la reunión, normalmente cuando nosotros gobernábamos, pues había una reunión previa a lo que era tanto el desfile infantil como ya el desfile de martes de carnaval, y me gustaría saber la fecha, quién estuvo en esa reunión y cuándo se le trasladó a la policía, pues, bueno, por el jefe de seguridad, en este caso me imagino que el señor alcalde estaría en esa reunión, cuáles fueron las órdenes que se le trasladaron. Me gustaría saber, todo esto ya le digo, si no me contestan ahora lo voy a pasar por Lo ponía escrito. por escrito. Sí, no, Sí. pero déjeme terminar, que Sí. hay más. Como de todos saben, el 28 a las 2 de la mañana hay una llamada registrada desde mi número de teléfono a la policía local. ¿Cuándo es la sorpresa de esta persona y de varios compañeros míos, amigos, a que acudimos pues a la actuación de la Gramola? Hay un tumulto en la calle que baja de lo que es donde está, bueno, hacia el Curruncho, las escaleras, de gente de entre 18, 20, 22 años, de unas 30, 40 personas jóvenes. A las 2 de la mañana considero, después de que una persona que estaba de paisano, guardia civil, me dice llama a la policía local, por lo que aquí se puede montar, lo pueden verificar. Me imagino que está en acta de la policía. Es mi sorpresa, por eso ahora pregunto cuántos efectivos estaban el viernes 28 en la actuación de la Gramola de la policía local. Me encuentro que hay una sola persona de la policía local y una patrulla de la Guardia Civil, o sea, 2 personas, 3 personas, con lo que allí se podría montar, si no es por ayuda de algunos de los que estábamos. Lo que podía pasar es que la integridad física. Dona Tanto. Chelo, volvo a repetir, son preguntas, Sí, non sí, é no, debate. sí, Entón, sí. por No es favor, debate, yo lo pongo con pregunta. antecedentes. Entón, no, Me poña como gustaría pregunta. saber por qué solamente había una persona de la policía local que su integridad física en ese momento pues podía ser muy perjudicada si llega a pasar lo que pasaba ahí abajo, una patrulla de la Guardia Civil, y por qué los demás compañeros de la policía local no asistieron esa noche o no. Bueno, quiero saber el por qué. Y después la competencia de la U540, me gustaría saber a quién compete, creo que es a la Guardia Civil, y cuando es la sorpresa de que hay un camión de protección civil a medianera de la carretera y un compañero de protección civil parando el tráfico, cuando no es su competencia. Segundo, al final del desfile quiero saber también quién dio la orden de que las carrozas se metieran por la Rúa do Lameiro do Mato, cuando muchas de las carrozas que desfilaron no caben por allí. Entonces, todas estas preguntas se van a presentar por escrito. Incluso puedo decir más, el desfile, quiero saber cuánta policía, o sea, cuántos efectivos de la policía local estaban el viernes en el desfile de infantil, tanto en el Rusidoiro, o sea, bueno, creo que eran 3 los colegios que venían, si no me equivoco, porque yo estuve en la rotonda y no pude, vía Vives, Filomena Dato, Rusidoiro, no sé si me equivoco, la verdad. ¿Y cuántos policías locales? Porque la pregunta es si las quejas de los padres les han llegado, es una pregunta, porque los niños estaban llorando. La carretera, la avenida Celanova, no se cortó. Quiero saber el por qué no se cortó la avenida Celanova. Y bueno, yo creo que con todas estas preguntas, me imagino que me las contestarán por escrito. Solo quiero decirles que esperemos que el desfile, todo lo que es el entroido del 2026 sea un éxito, porque el de este año ha dejado mucho que desear.
Moitas Nada grazas máis. polas Muchas túas gracias. apreciacións, doña Chelo. Ramón? Sí, eu tiña unha pregunta era relativa á mellora da estrada de Santa Uxía, que co plan Cooperou vaise invertir en torno a 80.000 euros, e resulta que no ano 21-22 se habían invertido ali na mellora 44.808, como está no cartel. Entón, nada, se me pode contar un pouco que é o que vai levar, se un firme outra vez de novo, mellorar o ancho, bueno. De paso, tamén, por se me pode contar que van facer cos 90.000 aproximados na carretera de Barxa tamén, do plan Cooperou. Se son para reformar a carretera inteira ou facer un tramo ben, ou, non sei, que me conte un pouco porque pode ser importante que se sepa. A ver, respecto á estrada de Santa Uxía, o que se fixo hai uns anos, que non sei se foi 5 anos, creo lembrar, foi mellorar con rego asfáltico a estrada entre Piñor, o barrio de Requeixo en concreto, e Santa Uxía. E agora o que se vai a mellorar é Santa Uxía hacia baixo, hacia Ourense. Claro, non ten nada que ver un proxecto con outro. E despois, sobre o tema dos 94.000 euros de Barxa, hai un proxecto técnico que define que son 94.000 euros que se vai a botar aglomerado en quente dende antes de comezar o pobo ata o límite con Ourense. Non ten ciencia ninguna, claro. Non só podemos actuar no territorio municipal. Sí, pero, bueno, o uso das pedriñas xa sabemos que... Pero é aglomerado en quente, estoulle dicindo. Aglomerado en quente. Sí. Non hai pedriñas. Non hai pedriñas, non. Queda levantada a sesión, moitas grazas. Perdón. Sí, yo quería. Como fun por turnos, quen queda? Como foronse cedendo a palabra, por favor. Está encendido. Xosé Carlos, perdón, alcalde, eu quería contestar solamente aclarar un aspecto da pregunta que fixo dona Chelo respecto á noite a madrugada do 28 para o 29. Xusto, casualidades de la vida tamén, é casualidade, que xusto cando vostede fai esa chamada ao xefe da Policía Local, que era o operario que estaba traballando, eu estaba con el, cada 10-15 minutos me dirixía tanto ao posto de Protección Civil como ao xefe da Policía Local e á parella da Guardia Civil, se todo transcorría con normalidade, e xusto cando vostede fai esa chamada, tanto o xefe da Policía Local como a parella da Guardia Civil se desplazan a ese lugar. Eu, efectivamente, non vou correndo tras deles porque non é a miña competencia, pero sí que estou pendiente de como evolucionan os feitos. Todo se acaba ás 3:20 da madrugada, recollen carpa de Protección Civil e o que me informan dende a Policía Local e a Garda Civil que estuvo presente esa noite é que nada, foi unha discusión que non chegou a ser discusión, estas foron as súas palabras e digo literalmente foi unha discusión entre dúas persoas que se posicionaron dos dous bandos e que terminou sen ningún tipo de incidencia. O que aconteceu unha vez finalizada a actuación da gramola, pois efectivamente xa non é competencia, a actividade estivo cuberta con voluntarios de Protección Civil, con efectivos da Garda Civil e co Policía Local, co xefe da Policía Local de Barbadás. E durante a actuación non houbo ningún incidente importante. Moitas grazas. Grazas. Don Manuel, perdón. Sí, o pasado día 27 o Grupo Municipal do Partido Popular solicitou a celebración dun pleno extraordinario. Nese escrito xa iba unha orde do día, por así decirlo, que terían que verificar desde a alcaldía, sin ser erudito na interpretación da norma, atendendo ao Regulamento Orgánico de Funcionamento das Entidades Locais, no 78.3, a convocatoria das sesións extraordinarias á instancia dos membros da corporación deberá efectuarse dentro dos 4 días seguintes á petición, é dicir, de non establecerse, entenderíamos los hábiles. Pero, ademais, o Regulamento Orgánico Municipal que ven a desenvolver esta norma, no seu artigo 26 cuarto, indica, e cito literalmente, se dentro do prazo de 4 días hábiles citados a Presidencia non dita resolución pola que se denega a convocatoria nin efectúa esta, a Secretaría Xeral do Concello, tras comprobar que a solicitude cumpre os requisitos establecidos
notificará aos membros da corporación ao día seguinte da finalización do prazo de 4 días que a sesión quedou automáticamente convocada. A notificación concretará o día e hora previstos para a súa realización, a orde do día e os concelleiros que promoven a devandita sesión. Entonces, quixéramos saber como está actualmente esta convocatoria. Responde o señor secretario. Bueno, está a lei de bases do réxime local, en este caso ten carácter orgánico, que establece o prazo de 15 días. En caso de que en 15 días non este celebrada, sí que teño a obliga de convocarla expresamente. Que de feito mirouse a data. Daráselles no seu momento. Gracias pola resposta. Que máis? Unha pregunta máis? Nada. Rematado. Levantamos a sesión. Hola, estou en pleno. Dime. Bueno, acabo de terminar, dime. Sí. Dani, vamos a salir. No, pero mañá, como falei con os meus compañeiros, e quedamos en que vai Daniel. Sí, pero eso como xa eu xa dixen a Morgade. Bueno, ahora os pregunto que confirmo con Morgade. Mañá vai Daniel Andrade para as oficinas, non? Ángeles. Dille Ángeles que eu cando vine unha cousa está dito unha vez. Que xo dixo unha vez. Me enfadou, non? Pensaba que ahora se me enfadaron. Joder, que... Xa chamou de No, pero aquilo non o sabía. Non sei, díceme que non o sabía. Si, eu xa oín por a mañá que iba Daniel Andrade. Xa oín por a mañá, xa yo comentei, Este regulamento non está de